Bueno, boa tarde a todos e a todas. Imos a dar comenzo á sesión ordinaria do pleno de hoxe, 30 de maio de 2024. O primeiro punto na orde do día é a aprobación, se procede, do borrador das actas das últimas sesións celebradas, que neste caso foron a do 25 de abril e a extraordinaria do 13 de maio de 2024. Se non hai ningún comentario ao respecto, damos aprobadas ambas as dúas por unanimidade. Grazas. Segundo punto é a dación de contas das resolucións da alcaldía segundo expediente da sesión, a cal tiveron acceso todos os grupos. Gracias. E o terceiro punto é o expediente de modificación de créditos 1/2024. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Facenda, na súa sesión de data 24 de maio de 2024, adoptou o seguinte ditame: que se aprobe inicialmente o expediente de modificación de créditos número 1/2024 na modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito de acordo co resumo por capítulos que figuran no expediente. Que se expoña este expediente ao público mediante anuncio inserido no Boletín Oficial da Provincia de Ourense por un prazo de 15 días durante os cales os interesados poderán examinarlo e presentar reclamaciones. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o bandito prazo non se presentan reclamacións. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol Partido Popular, resérvanse para o pleno os membros do PSOE, Bloque Nacionalista Galego e Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda, en primeiro lugar, para Ribeiro en Común. Ben, grazas, boa tarde a todos, boa tarde a todas, tanto membros da corporación como público asistente e aos que nos puidan estar vendo tamén desde a súa casa. Ben, vamos a repetir moi breve, máis breve que nas propias comisións, porque as comisións evidentemente deben valer para algo. En todo caso, vamos a reiterar que nos a estas alturas da legislatura, xo dixemos en comisións, Ribeiro en Común, consideramos que as primeiras modificacións xa estamos na metade do exercicio financeiro. Consideramos que tras un ano de goberno de bagaxe de tempo, ao fin e ao cabo, para lograr investimentos e colaboracións e convenios e, ao fin e ao cabo, o que se prometeu en campaña e o que, hai que decir, moitos veciños agardaban, francamente. En todo caso, non é unha modificación para compartir investimentos, non é unha modificación que sexa unha boa noticia no sentido de que é algo agardado, algunha infraestructura prometida, algunha infraestructura necesaria, algún gran investimento dos que, por desgraza, e hai que recoñecer, Ribadavia leva moito tempo coas portas pechadas en instancias e administracións superiores. En todo caso, non é unha modificación orzamentaria para moitos dos problemas que, con toda honestidade, hai que recoñecer que existen e, polo tanto, son ferramentas, tanto o punto 3 como o punto 4, os dous expedientes de modificación de crédito, de funcionamento normal de calquera administración, son xestións ordinarias, que se poderían decir, ferramentas de goberno, nos evidentemente nos parecen ben e, polo tanto, non as vamos a criticar en absoluto. O certo é que si se bota en falta que non sea para cousas máis positivas para Ribadavia, sobre todo tendo en conta que hai administracións, en principio, non fai tanto, fai un ano, se cumple agora mesmo un ano do novo goberno, mellor dito, das eleccións que lle deron unha amplísima maioría ao Partido Popular en Ribadavia e, evidentemente, francamente, se palpa tamén en moitos votantes do Partido Popular certa decepción á hora de facer balance deste ano de goberno. E isto é unha proba máis, non? Insisto e reitero os argumentos que eu creo que poden ser recoñecidos ou non, pero eu creo que son amplamente asumidos por todos os grupos, polo menos da oposición. En todo caso, non nos vamos a opoñer porque tampouco vamos a criticar esta ferramenta de traballo que evidentemente o goberno fai ben en traer. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o BNG. Boa tarde a todos, compañeiros e a xente que nos
acompaña de público e os presentes. Tamén en comisións, bueno, un pouco comentamos o que nos parecían estas modificacións que naquela estaba Miguel comentando, e tamén xa daquela dixemos que, claro, que nos parecía que estas modificacións, como acaba de dicir o voceiro da Ribeira en Común, son necesarias e seguramente habrá que facer máis, pero, claro, cando vemos para que se fan, pois, claro, é o que a nos parece un pouquiño destacable os traballos para retirar ese material do punto limpo, ese punto limpo que, bueno, nos puxemos estes días que estábamos dispostos a falar co goberno para tratar de buscar unha solución, que sabemos que esa solución que nun principio que non deu bo resultado, e, bueno, agora tamén vimos que dende o goberno pois que puxeron un teléfono para que a xente chame, para que sexa a Deputación a que recolla os enseres que, como vedes, se van acumulando en moitos sitios, que poden chegar a volver a proliferar os vertedeiros ilegales que sempre houve ou que fan que ao lado dos contenedores pois que haxa cousas que a xente estorbaña na casa e as bota no lixo. Entonces, nos seguimos tendendo a mau para axudar e falar e incluso ofrecer propostas para que eso se solucione. Tamén, claro, o convenio que teñen con Cruz Vermella, que tamén inclúe a sede do GES. Esa sede do GES que para nós está obsoleta e casi decrépita e abandonada. Entonces, parecenos ben a atención benéfica e asistencial que se lle fai a Cruz Vermella e para esa nave, pero, bueno, esa nave da que todos esperamos e incluso temos bastantes promesas de que se iba a trasladar para outro sitio. O importe tan abismal que, bueno, eso xa entraría, creo, dentro do outro punto, ou non sei se estou falando do outro punto neste, que basicamente se nos dixo que era pagar esas facturas da conta 413, pois claro, é un investimento de 171.000 euros que a nós, como a todos, e a vos, e a ustedes, os do goberno tamén, lle gustaría seguramente, pero non é así, poder adicar a proxectos que fan falta, moita falta en Ribadavia. Pero, bueno, non sei se con isto quedaría saldada esa conta 413 ou se vai haber que facer moitas máis modificacións e o que botamos de menos é eso, máis investimento en outras cousas e, sobre todo, de onde se sacan ese aumento que se propón? De onde se sacan? Pois de prazas. Mira, o primeiro punto, prazas vacantes de policía local, porteiro alguacil, persoal que fai falla neste concello, porque a policía local, evidentemente, temos 3 policías agora mesmo. Non está aberto a convocatoria por algún problema que hai, ao parecer, pero temos presente tamén que dentro de pouco se nos pode xubilar unha xente. Entonces, son cousas importantes. Un pouco tapar aquí para poñer alá. O noso voto vai ser abstención neste punto, xa o avisamos. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Moi ben. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, antes de nada anunciar que o noso voto tamén vai a ser, neste caso, vai a ser abstención. E vamos a explicar o porqué. Xa o dixemos en comisións, tampouco queremos reiterar ou volver a incidir nos mesmos argumentos, pero creo que neste tema nós sí que somos claros, concisos, contundentes e o levamos dito por activa e por pasiva. Non de agora, cando éramos oposición na anterior legislatura, cando somos agora e cando fomos goberno dixemos o mesmo. E o volvemos a decir. Aquí hai dúas cousas ben diferentes, hai un convenio que ao final, pois evidentemente beneficiase ao Concello de algún xeito, porque hai que entender que ese espacio que nos ceden é para o grupo do GES e daquelas persoas que fan ali o seu traballo, e, polo tanto, creo que non é nada que se poida criticar.
xa o facíamos no noso goberno. Quero recordar, ademais, que incluso, non sei se sería na etapa na que fun eu alcalde cando se fixo por primeira vez ese convenio, non o sei, digo, creo recordar, pero en todo caso non o vamos a criticar. O que si criticamos, evidentemente, é o despilfarro que se fai con respecto á cuestión do punto limpio. Os veciños teñen que saber que isto nos vai a costar 17.000 euros ás arcas municipais dunha auténtica mala xestión. Pero o problema non é a mala xestión, o problema é a mala ubicación. O temos dito por activa e por pasiva. Por iso digo que a nosa ferramenta para pagar as débedas nos parece ben, a empresa que o fixo ten que cobrar, e nese sentido non vamos a ser obstáculo. Pero temos dito moitas outras veces que ese non era o sitio idóneo para plantexar un punto limpio. O dixemos cando éramos goberno porque nos lo ofertaron moitas veces, esa mesma subvención que utilizou o señor alcalde para montar aí un punto limpio que nin é limpio nin é punto, porque non é punto porque non existe un punto onde os veciños poidan deixar nada porque está pechado, e non é limpo porque só hai que pasar por ali. Ollo, non cando está só o Partido Popular no goberno, tamén cando estábamos nós. A diferencia é que quen fixo ese punto limpio é vostede, quen ademais tuvo a indecencia de criticar ao grupo de goberno anterior cando houve un incendio ali, pouco menos que dicindo que nós, recordo aquel pleno perfectamente, non facíamos a vigilancia que tiñamos que facer sobre ese punto limpio, foi vostede. Entonces, claro, as incoherencias se acaban pagando. E a realidade agora é, vostedes lle preguntaban daquelas aos concelleiros do grupo de goberno, e cando está aberto o punto limpio? Se abre os sábados, que vergonza, só os sábados. E vostedes non o abren ningún día, e non pasa nada. É que o que pasa neste pobo últimamente é auténticamente alucinante. E agora se quitaron da manga que hai que chamar a un teléfono para que lle veñan recoller os enseres. Home, primeiro, pediría tamén que nas páxinas do Concello conteste o Concello e non a concelleira de turno. Tamén o pediría. Pero, a maiores desto, o que se pode facer é decirlle aos veciños que antes viñan ao Concello, se anotaban, e era o Concello que nos chamaba para facer ese servicio. E que, dende logo, hai cousas que os veciños teñen que empezar a saber. Vostedes levan aquí un ano, 3 anos, porque tampouco vale a historia, levan máis que a alcaldesa anterior. E a xestión é nefasta. E esa é unha realidade. Entonces, nós non podemos estar de acordo nese tipo de gastos, porque son gastos que se van a volver a producir, señor alcalde. Si ao final seguimos tendo punto limpio, que garantizan vostedes de que non vai a volver a ver esos refugallos aí? Con que? Que non os vai meter, porque esa é unha das historias que se está manexando, que o vai acoller a xestión a Diputación. Pois tamén aproveito para dicir unha cousa, porque como dice un, aquí cada un ven a falar do seu libro tamén cando corresponde. Hai unha ordenanza fiscal que vamos a meterlle aos veciños e que van a ter que pagar máis lixo, verdad? Deso tamén van vostedes a falar. E vouno a intentar explicitar eu. O ano que ven, os veciños de Ribadavia van a pagar moitísimo máis, e os comercios tamén moitísimo máis. E no punto limpio que está na ordenanza da Diputación, tamén se vai pagar por cada colchón, para que se faga unha idea, 6 euros e pico. Que repercutirá no Concello ou non, xa veremos. Pero a pregunta é, vostedes se van a adherir a ordenanza da Diputación para a recollida de lixo? Ou van a facer o lixo? Vamos a recoller o lixo nós mesmos? É unha pregunta que lanzo aquí, xa sei que non ten que ver co tema, pero ten que ver con isto. E se non o faremos en rogos e preguntas, porque despois lle darei os datos do que lle vai costar a xente recoller o lixo, que é asombroso, en algúns casos. E vostedes son os que dixeron que viñan a cambiar o pueblo. En 20 e tantos anos, o Partido Socialista non subiu unha... Bueno, o mínimo, e cando se subía o IPC, vostedes montaban en cólera. Pois isto vai a supoñer subidas en casos de que hai locais comerciais que pasan a pagar de 300 ou mellor a 900 euros. Eu anuncio a oposición tamén, porque o vayamos sabendo.
o que vai a facer a xente do Partido Popular se non cambia esa xestión. Por lo tanto, iso tamén lle poden ir explicando aos veciños, porque senón teremos que salirnos da recollida do lixo. Pero volvendo ao tema, que é o mesmo, nós non podemos estar pagando constantemente estas cantidades de cartos. Canto se pagou este ano por recoller estes refugallos? 17.000 euros. Para o ano que ven, podemos recoller outras veces outro tanto. Entonces, eu despois gustaríame que me contestase esa pregunta, porque para nós vai a ser un tema fundamental neste pleno. Todo o demais é importantísimo, pero se vamos a subirlle as tasas aos veciños porque se van a aplicar xa ahora, queremos sabelo e queremos que lle contesten aos ciudadanos. De momento nada máis e moitas gracias. Algún que sopla porque pensa que os datos que estou dando son exagerados, xa lle vou dicindo que lle podo dar máis, e lle darei máis do que vai costar a recollida de lixo aos comercios, aos locais industriais, aos propios veciños, etc. E van vostedes ao mellor botar as mans á cabeza, porque creo que desconocen, pero cando lle expliquen aí fora, xa veremos o que pasa. Xa veremos o que lle dicen vostedes que iban vir a cambiar o pueblo. O pueblo, sí, e ademais que son os que quitan os impostos e as tasas aos veciños, sí, van quitar, do bolsillo deles. De momento nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Nada, ceñímonos a moción, agradecer que non haxe ningún voto en contra, non temos nada máis que apuntar que esta modificación presupostaria, pois esas dúas partidas, 5 millóns para a Cruz Vermella e 17.553,47 para traballos para outras empresas que se detraen das cantidades non satisfeitas do cuadro do capítulo 1 de personal. Moitas gracias. Non sei se queres unha segunda quenda, se non pasamos a votación. Unha segunda moi breve de entrada. Era un requerimento, eu creo que o portavoz do PSOE apuntou algo importante que sei que non se aborda no punto en sentido estrito, pero sería interesante saber a opinión do Goberno, desde o meu punto de vista, en todo caso. Pero, bueno, como o punto 4 tamén aborda unha modificación, nos entendemos que se pode continuar aí. Grazas. BNG? Non? Perdón, eu quería dicir que sí que é verdad que a recollida de lixo que apuntei aquí, que a recollida de lixo a nos perxudícanos como concello, porque económicamente, porque pagamos por habitante o mismo que paga calquer outro concello, cando a densidade de poboación é moito máis. Entonces sí que nos perxudica a recollida de lixo. Entonces eu tamén lanzo, non sei que vai pasar, pero eu tamén lanzo que o mellor sería ou intentar collela, xestionala previamente, como xa sei que non é posible, como da agua e outras cousas, pero ou entregarlla directamente co punto limpo xa a Sogama, ou non sei a que, non sei. Pero, bueno, quería apuntar isto, que a nos perxudica a nosa actual recollida de lixo. Moi ben, grazas, Grupo Socialista. Ben, bueno, pues pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Non hai. Abstencións? Ben, queda, polo tanto, aprobada a modificación de crédito. Pasamos ao seguinte punto, que é expediente de modificación de créditos para gastos xerais con cargo remanente de tesourerías. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 3 de maio de 2024, adoptou o seguinte ditame. Aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos na modalidade de suplemento de créditos financiado con cargo a remanente líquido de tesourería resultante da liquidación do exercicio anterior nos termos que figuran no expediente. Expor este expediente público mediante anuncio a publicar no Boletín Oficial da Provincia polo prazo de 15 días durante os cales as persoas interesadas poderán examinarlo e presentar reclamacións ante o Pleno. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol PP, resérvase para o Pleno, PSOE, Bloque Nacionalista Galego e Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Ben, aquí estáse falando de cousas importantes. Dixen antes que non está directamente explicitada na moción, pero obviamente ten moita relación, tanto o que antes se dixo como que supoño que agora ofrecerá o debate. En todo caso, nos insistimos
Este é unha ferramenta máis de traballo. O Goberno decide traer esta modificación. Podía ter optado por outras modificacións, podía ter segmentado esta mesma modificación en outro trimestre, evidentemente. E, sobre todo, reitero, hai bastante decepción en que un ano de goberno, tras as promesas que se fixeron, tras a bagaxa anterior, que tampouco hai que esquecer, case 2 anos de goberno na anterior legislatura, todas as promesas que se fixeron, enumero solo algunhas. Evidentemente, aos gobernos se lle quedará a oportunidade, por certo, que a outros non se nos deron, de asentarse, xestionar e evidentemente comezar a gobernar, pero que vostedes non son novos no cargo, como xa se dixo, xa estiveron ano e algo antes. Levan un ano, teñen en teoría administracións superiores da MAU, así o dixeron vostedes, non son palabras miñas, na Deputación Provincial e na Xunta de Galicia. Nos non entendemos moi ben o que está sucedendo, sin lugar a dúbidas, e creo que non somos os únicos, o noso grupo, en pensar que hai certa sensación de decepción. En febreiro do 2021 se nos dixo a nós, aos veciños e a todo o mundo que iba a ser inminente un albergue na estación de ferrocarril de Ribadavia, que iba a ser inminente, que se levaba case un ano traballando no proxecto. Ben, parecenos moi ben. Moita xente o creu, francamente, nós non, evidentemente, e xa pasou tamén un ano de outro ano máis de xestión dese proxecto. No anterior pleno preguntamos por esta cuestión. Bueno, é un exemplo máis, poderíamos decir moitos máis, de, o mellor, con certa ingenuidade, pensábamos que tras un ano de goberno e na metade do exercicio financeiro, se iban a traer algún convenio coa Xunta de Galicia, coa Deputación, con outras institucións, para, evidentemente, executar e que o Concello puxera a súa parte. Non hai nada disto, Poderíamos falar tamén da ampliación do polígono industrial, que, por parte do Partido Popular, tanto cando gobernou na anterior legislatura como cando estaba na oposición, se afirmou algo tan importante para Ribadavia que esmorece, para Ribadavia que perde poboación, para Ribadavia que perde veciños e postos de traballo, o polígono industrial, este ou outro, é fundamental. Ben, tampouco non hai ningún convenio nin con Xestur, nin co Instituto Galego de Vivenda e Solo, que se nos dixo que a nós non nos daba nada, porque nós, evidentemente, a esquerda non lle vai a dar nada, pero que cando eles estiveran se iban a ampliar o polígono industrial. Ben, pasou un ano e máis do mesmo. Poderíamos falar tamén da nova escola Galiña Azul, que tamén, na anterior legislatura, se dixo que iba a ser inminente antes do cambio de goberno. Bueno, pasou un ano, o noso grupo preguntou no pasado pleno pola cuestión e se nos dixo que se estaba traballando. Esta é a muletilla que sempre se utiliza e nos parece ben, insisto. Xa nos que somos flexibles, somos comprensivos, algo que non se foi con nós, e, sobre todo, podemos entender que as cousas, o sabemos por experiencia, levan tempo. Ben, de todo este listado, que continúa e moito, algo podría ser, non digo todo, evidentemente, eu nunca me gustou exercer a demagoxia, pero, evidentemente, de todo isto que estamos a mencionar, algo parece asumible, parece algo plausible que se estivera xa en riba da mesa, que houbera algún convenio e que, evidentemente, viñera algunha modificación orzamentaria ao pleno de maio para abordalo, non? Poderíamos falar tamén da renovación da Praza do Cruceiriño en Francelos, que tamén se anunciou case o último día de campaña nunha fotomontaxe bastante cutre desde o meu punto de vista e sin pretender faltar ao respeto, así de claro, improvisada ao 100%,
E, bueno, xa non esperamos gran cousa desta promesa, porque xa se vía que a montaxe xa non prometía moito, non? En todo caso, é outra das promesas que se fixo. Ben, tampouco se sabe nada. Tampouco se sabe nada das promesas que lle fixeron os veciños de Franceros de que era inminente tamén a mellora do local social. Tampouco. As melloras no CRA, no Colexio Rural Agrupado, que con moita demagoxia se utilizaban a algúns pais e nais, a parte do profesorado contra o goberno municipal, como se fora algo que, evidentemente, agora sabemos que puxeron os cartéis de Xunta de Galicia marcando o territorio, agora sabemos quen é o responsable real das melloras sustanciais nos CRA, que son colexios da Xunta. Ben, pois tampouco, e evidentemente, e non hai que negalo, goberna o PP tanto no Concello como na Consellería de Educación. Poderíamos falar moito máis, e xa non vou a falar tampouco nin da nave do GES, que xa se falou, nin tampouco do asilo, que evidentemente se podría decir moito. Entre outras cousas, unha nota de prensa, e isto é, desde o noso punto de vista, indicador de que as cousas non deben estar moi ben na Diputación e o Concello de Ribadavia, porque se saca unha nota de prensa dicindo que a Diputación lle vai dar 80.000 euros ao asilo de Ribadavia. Algo que sucede desde fai 3 anos e que empezou a través do Concello de Ribadavia no anterior mandato con outro goberno que non é o do Partido Popular. Entonces, son cousas que chaman moito a atención e, insisto, a nós, supoño que aos demais grupos, e eu creo que tamén a moitos veciños de Ribadavia chama poderosamente a atención que teñan que mandarse unha nota de prensa dunha axuda que existe fai 3 anos. Entonces, bueno, se queremos facer bagaxe da legislatura deste ano, mellor dito, de legislatura, as modificacións orzamentarias, insisto, nos parecen ben, creo que son ferramentas de traballo. Estas, sin duda, se podrían ter dividido en outros trimestres, se decide nun, nos parece ben, evidentemente non vamos a votar en absoluto a favor, nos parece, insisto, moi ben, pero si ese pouso de decepción creo que existe fundamentalmente porque as promesas foron, pois evidentemente, non obedecen agora a realidade nin os feitos de goberno. En todo caso, nos parece ben, non vamos a votar a favor. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda por o BNG. Bueno, un pouco xa expliquei tamén este punto na anterior intervención, que tamén me dá un pouco de pena que basicamente estes cartos pois sean para pagar esas débedas. Volvo a preguntar se xa con isto se quedarían finiquitadas, por así decirlo. Bueno, todo o que se acaba de enumerar, o que digo, vostedes xo saben tamén. O lema do BNG nas últimas municipales era Ribadavia merece máis. E era un bo lema, porque nos pensamos que efectivamente Ribadavia merece máis. E vostedes tamén saben que Ribadavia merece máis e, sen embargo, non se lle está dando. Despois, eu vexo noticias na prensa e alégrome por eses concellos que consiguen tantas cousas, porque ainda hoxe viña Celanova destina 620.000 euros do remanente de tesorería a pagar obras e servizos. E digo, pois que ben. Entón, o que digo, dende logo, o noso apoio como oposición creo que a teñen, porque hasta nos di a xente, pero que non estades facendo oposición, e que vos pasa? E digo, pero, a ver, que é facer oposición? Eu creo que facer oposición é vir aquí con algunha moción que sea mocionable e aprobable, non imposibles, con rogos, con preguntas, preguntando que o goberno nos dé as respostas. Para min é só facer oposición. Como persoa e como trato, eu, dende logo, non teño nada contra vostedes, e penso que vostedes tampouco nada contra ningún de nós, pero o que digo, Ribadavia merece máis e, de momento, o que temos a nós tampouco nos parece oportuno decir que é un goberno dunha maioría demandada por vostedes e que o pobo lle respostou.
dándolle esa maioría para gobernar. Entonces, claro, non é xa nós como oposición o que lle temos que demandar as cousas, é que é o pobo o que está demandando. E a noso pobo nos dice, pedide isto, demandado outro, aquelo está mal. E nos vimos aquí xustamente a facer eso, a pedir e a demandar. E vostedes, claro, é que estar na oposición, xa teño dito moitas veces, estar na oposición é maravilloso. Maravilloso estar na oposición. Porque tampouco tes tantas responsabilidades. Vostedes o saben, porque xa estiveron na oposición. E, bueno, ves aquí, comentas unhas cousas, críticas un pouco ao goberno, ou pides ou demandas dunha maneira ou doutra, pero, claro, é que o goberno, eu, de momento, non tuve a sorte de acceder ao goberno de Ribadavia. Gustaríame algún día, e sei que, desde ese punto de vista, cambian as cousas. Eu tamén o sei. Pero, bueno, hai que avanzar, porque non avanzamos nada. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Bueno, permíteme, Maite, que che diga o que penso eu do que acabas de decir, que coincido en moito do que dis. Unha cousa, porque eu sí que estuve ali moito máis tempo que estuve aquí. Moitísimo máis, pero sufrindo moitísimo máis. Porque estes señores non saben o que é eso. Están vivindo de rendas e están vivindo de outras cousas. Pero non souberon o que é sufrir. Sufrir, como dices ti, e por eso coincido, que aquí somos políticos. Pero aquí había xente, non digo moitos dos que están, pero sí algúns, que se dedicaban a facer cousas contra as persoas, non contra os políticos. E eu sei o que é eso, e algunha compañeira que está aquí tamén. Se non eran eles, era xente próxima a eles. E o facían de forma torticeira, rastreira e moitas outras cousas. Eso non se pode facer en política, porque ao final se acaba volvendo. Pero hai unha cousa, que é a peor de todas, é que sabedes por que eles non contestan, porque é unha falta de respeto, sí, o que sufrimos aquí. Aquí vimos aquí, eu levo aquí 20 e tantos anos. Eu nunca vin cousa igual. O goberno aquí viña, explicaba todo o que tiña que explicar e máis. E a oposición facía oposición e pedía o que tiña que pedir e máis. E moitas veces con vociferios, non recordo aquí portavoces que tiña o Partido Popular porque era un escándalo, e contra compañeiros do seu grupo, por exemplo, etc. E era un auténtico escándalo. E os que estábamos aí aguantábamos a mecha e aguantábamos os insultos. Pero é que, ademais, ainda encima contestábamos. Ahora non se contesta. E sabes por qué? Porque eles pensan que esa maioría lles valida todo. E ademais pensan outra cousa. Pensan que o pleno non sirve para nada. Porque no fondo o dicen sempre, e o pensan así. Porque, total, quen nos ve, pois son Paco, con todos os respetos que ven aquí, David, e algún máis, e algún que nos sigue por aí, e a prensa xa que non ven. Naqueles tempos sí que viñan. E, polo tanto, se medían moito máis as cousas que se decían ou se intentaba trasladar a outras cousas. Pero, ora, por desgracia, eso non ocorre. Ocorre que chegamos ao Facebook ou a onde sexa e cada un solta o que lle parece. E moitas veces sendo todo mentira, porque non se dice a realidade das cousas. Entonces, eso é o que pasa. E iso é unha falta de respeto, igual que acabamos de decir. Claro que hai que facer mocións, claro que hai que vir aquí, pero se acabamos de facer unha cousa nós que leva traballo, e leva traballo cotexala, leva traballo plantexala. Un goberno que está aquí enfrente, e acabamos de decir que lle vai subir 20 euros a cada veciño neste pobo, o ano que ven. E senón que se terán que ir do lixo, porque non lle queda outra. E, polo tanto, 20 euros é un 20% máis. Son os mesmos que fai un ano lle decían que este pobo iba a ir de maravilla e non sei cantas cousas máis. Pero é que hai incoherencias que son tan graves, ceñíndome ao punto do día, que é o seguinte, mira. O problema do Partido Popular é o seguinte. Porque deso vai isto. A saúde económica do Concello, non o procedimento, sino a saúde económica do Concello é a seguinte. Sempre hai, xa o dixen en comisións, evidentemente que unha corporación que entra ten que facerse cargo de outros gastos que ten outra. Pero eu que estuve repasando as actas de moitos anos, o Partido Popular nunca apoiou un goberno
que non se vamos a facer, vamos a votar porque somos coherentes e son cousas que, dende logo, o goberno anterior tiña contraídas. Pero nunca o Partido Popular fixo unha sola excepción de aprobar nada que fose anterior ao noso partido. Explícome. Xa o teño dito moitas veces, nós chegamos aquí a pagar casi 3 millóns de euros de deudas que eran generadas de todas as corporacións, que eran generadas tamén do Partido Popular. E o Partido Popular non encontramos o apoio do Partido Popular. E éramos un goberno en minoría. E tuvemos que facer fronte a unha situación económica que nos impuxo o Partido Popular con unha intervención que era de facto. Tuvemos que facer recortes co personal, recortar a xente que tiña 8 horas de traballo, que eso é moi duro, 6 por non botarlas á calle. E eso era o que era gobernar. Pero o Partido Popular de agora, do ano 2024, se atopa. Fíxense vostedes, Isto tamén é para os grupos da oposición. 240.000 euros fixos da propia Diputación. O mesmo señor que fai un ano, o alcalde de Ribadavia, fai un ano, votaba en contra de que eses cartos foran aos concellos de forma xusta e equitativa, despois tuvo que votar que si na Diputación, porque non tiña maioría, a instancias do Partido Socialista que foi quen lle axudou a aprobar esa modificación. Polo tanto, os cartos que están recibindo aquí neste momento o Concello de Ribadavia son 240.000 euros fixos, a maiores. 240.000 euros durante unha legislatura é perto de 1 millón de euros. Canto recibíamos os demais? 48.000 euros. Nin 200.000 euros en 4 anos. Polo tanto, imagínense a diferencia. Bueno, pois eso non chega. Solamente que resulta que, claro, como perdemos 120.000 aproximadamente, non se sabe, por a baixada de población que tampouco queren falar, pois, evidentemente, temos que facer outro tipo de cousas. Entre elas, pois agora vamos ter que cobrar aos veciños. Entonces, eu teño aquí, eu non sei se me van a contestar ou non, pero eu teño aquí o que implica, xa lle dixen antes. Por poñer exemplos, non son cousas, non vou a falar de todas. Supermercados e autoservicios de alimentación, de 100 a 350 metros cuadrados, de 100. Eso significa non os supermercados, tiendas de alimentación, calquera comercio local pasa a cobrar 400 e pico euros de lixo ao ano en Ribadavia. Iso é o que van a ter que pagar os empresarios e todos aqueles que vostedes lle dixeron que Ribadavia iba a ter un esplendor fantástico. Xa non lle digo nada dos locais comerciais, industriais, ou non lle digo nada dos bares, ou non lle quero decir nada porque moitos deles isto é un chascarrillo, moitos deles os acompañaban a vostedes nas listas do Partido Popular, algún xa non o ten, pero os PAF van a pagar casi 400 euros tamén. O vou dicindo para que o sepan. Os que fomentan que se queden aquí os fillos e todo eso, van a ser vostedes os que van a facer eso. E eso está aquí. Si, non, algunha dalle a risa, pero cando ano que ven lle cobres eso a xente, me explicarás a min que risa lle dá, Joli, porque se eu fose o que facía eso, pois xa veremos. Pero isto é a realidade, non che estou dicindo nada, xa che digo, a non ser que salgades do lixo, porque é condición sine qua non, o sabe o teu alcalde, vos seguramente non. Claro, ti non o sabes, pero el o sabe. Non, como non sabedes outras cousas. De todas formas, eu digo mesmo, este mecanismo, nós vamos a aprobar a favor, aínda que vos nunca tuvechedes a decencia de facer ese tipo de reflexión. Sabedes canto vai a supoñer esa subida de lixo? Pois casi un 20% a cada veciño, e un 35% en moitos casos. A vos vos parece normal os que dixechedes fai un ano que ibades a regalar ao pobo? O pobo está peor que antes. Eso por moito que digades. Sabedes o que tiñamos que estar falando destas modificacións? A estas alturas. Estamos en xuño. Xa o dixen outro día.
Nós, nestas alturas, sendo goberno, traíamos aquí modificacións de crédito para poñer o 20% para obras para este concello. E vostedes, falta a primeira vez que traigan unha. Falta a primeira. E lle poño exemplos. É que algún se esquece dos exemplos. Onde está o convenio cos veciños da Groba que dixo que iba a firmar? Digo os cartos. A mí non me valen as historias. Onde está conseguir ou intentar, claro, como xa o teñen arreglado, porque outros tuvemos que sufrilo, onde está os intentos da nova captación? Porque aquí non ven unha sola inversión que podamos decir, oye, pois, sí, vamos a aprobar isto é bo para o povo, porque vostedes tiñan que aprobar esas inversións. Por qué? Porque ao final viñan incluso da Xunta de Galicia. Vostedes non son canes de conseguilas. A min que conste que me vale que viñeran esas. É máis, xa lle digo ahora, é que llas vamos votar a favor, aquelas que veñan. É que xa lle vou avanzando ahora. Home, a non ser que fagan cousas moi raras. Se fan un punto limpio alá no Coto de Novellero e levan para outro sitio, non. Pero quero dicir, se fan cousas sensatas, dende logo van a ter o noso apoio. Pero é que o seu non o tiñamos, Entonces, é de verdad, a veces, cando non contestan, si se dá conta con unha vehemencia máis ou menos, todos os grupos da oposición pensamos o mesmo. Non temos o respeto que merecemos, como oposición. E yo digo sinceramente, esta casa é un desastre. E non lle vou falar agora porque non é do punto da orden do día, pero é un desastre. Non, sí, podíalle falar de outras cousas que tamén teñen que ver con isto. Home, a vostedes lle dá a risa. Sabe por que non se recollen a mellor os enseres? A mellor porque non teñen personal. Despois falamos de como contratan ao personal tendo listas de emprego. A mí me dá a risa tamén, pero despois yo digo, xa que lle dá a risa, vamos a falar en serio. Vale? E cando lle digo que é un desastre, é un desastre. Non só neso, en moitas outras cousas. Entonces, porque ao mellor tamén lle dicen os compañeiros que non o sabe, pero tamén lle explicarei. Entonces, é unha falta de respeto. E lle explicarei outras cousas que fan para pedir, por exemplo, outro tipo de cuestións relacionadas con este concello. Hombre, entonces, trátennos con respeto, polo menos contéstennos, polo menos, cando nos contesten... Mire, temos anotadas, porque non podrá decir, é que, sabe cal é o molesto, señor alcalde? Pode decir que o Grupo Socialista durante un ano lle fixo a vostede unha posición dura ou contundente ou de críticas na prensa ou de algo que pudéramos estar criticando, que hai moitas cousas que decir. Usted pode decir eso? Non, non o pode decir. Pode decir que vimos aquí a tal? Pois trátenos con respeto. Vostedes levan dito que nos iban a contestar por escrito a un montón de cousas e non nos contestan. Dicen que nos van a mandar información e non nos la mandan. Dicen que van a mandarnos invitacións e non nos las mandan. Vamos aos actos institucionales e nos tratan peor que os micrófonos. Eso podo lle demostrar tamén. E saben que nós tiñamos un respeto institucional tremendo. E non lle digo eu, o dicen persoas ajenas ao Concello. Entón, cuiden máis esas cousas, porque senón, ao final, os grupos da oposición é normal que veñamos molestos. E xa lle digo, é que pedimos moitas cousas que non nos contestan. Entón non podemos chegar, é onde podemos expresarnos. E tamén hai unha cousa, teñan respeto, sobre todo, aos grupos da oposición por unha cousa, porque xa lle teño dito moitas veces, maioría absoluta sí, pero entre todos sumámoslle moitos miles de votos aquí neste Concello, entón hai que ter un pouquiño de respeto por os demais. Digo eu, vamos, porque ao final é o que lle pedimos, non lle pedimos moito máis, creo eu. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Bueno, igual que na anterior moción, agradecer que non haxe ningún voto en contra, e centrando os datos desta moción, que igual xa nos perdimos, é unha moción que propón unha operación de tesorería de 171.970 euros con 11, que iría ao cargo remanente de tesorería do ano 23 para facer pago das facturas pentes do ano 22. Entre as partidas máis salientables está suministro para o Grupo Municipal de Emergencias, reparación de maquinaria, suministro eléctrico, material eléctrico,
algunhas actividades culturais, traballos para outras empresas. Iso, con outras partidas máis pequenas, de 21 partidas, ahora son un total de 171.970 euros que sometemos a vosa aprobación. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Pasamos logo á votación. Entendo que xa está todo máis que dito sobre estes puntos. Por lo tanto, votos a favor. Votos en contra. Non hai. Abstencións. 3 abstencións. Ben. Queda aprobado o expediente de modificación de créditos. Pasamos ao punto 5, que é inscripción no Rexistro Municipal de Asociacións da Asociación de Veciños de Ventosela. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de data 23 de maio de 2024, adoptou o seguinte ditame: inscribir a Asociación de Veciños de Ventosela no Rexistro Municipal de Asociacións de Ribadavia. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol PP, Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para o Pleno, PSOE e Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Entendo que non hai debate sobre esta cuestión. Aprobámola por unanimidade, supoño, non? A inscripción. Ben, de acordo, pois pasamos ao seguinte punto, que é moción de Ribeiro en Común para que Ribadavia se suma aos concellos que envían axuda humanitaria aos refuxiados de Gaza. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de data 23 de maio de 2024, adoptou o seguinte ditame: o Concello de Ribadavia comprométese a cooperar na financiación e participación do envío da axuda humanitaria ás persoas refuxiadas de Gaza a través da UNRWA da ONU. O Concello de Ribadavia respalda a labor que realiza a Axencia das Nacións Unidas UNRWA en favor da poboación refuxiada neste conflito, en especial coa infancia de Gaza. O Concello de Ribadavia sumarase aos concellos e administracións que están enviando axuda de cooperación para a poboación refuxiada de Gaza. O Concello de Ribadavia solicita a FEGAM, Deputación de Ourense, Xunta e Goberno Estatal que incrementen a cooperación humanitaria con novas axudas para Gaza. Estes acordos faranse públicos e serán enviadas a ditas administracións, así como o Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade. Sometida a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para Pleno, PP e PSOE. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para o grupo propoñente, Ribeiro en Común. Ben, grazas. É unha moción bastante sensible e intentarei non explicar demasiado porque creo que é unánime as barbaridades que nos chegan a casa pola televisión e as redes sociais, que é un xenocidio en directo, ni máis nin menos. O maior xenocidio, desde logo, desde a Segunda Guerra Mundial, desde o noso punto de vista. En todo caso, como somos un concello e son debates que se nos quedan un pouco grandes, pero, sin lugar a dúbidas, cada cidadán, por pequeno que sea o xesto, e máis se estamos en institucións, debe estar na nosa obriga e debe estar nos nosos principios morais botar unha mão no que sexa posible, e igual que en outros conflitos tamén en este, máis se cabe cando as barbaridades son, por desgraza, moi superiores. En todo caso, o noso grupo presenta esta moción primeiro por, evidentemente, sensibilidade e empatía con poboación civil, nomeadamente nenos e nenas e bebés, e fundamentalmente porque o Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade, que está conformado por 106 concellos e 3 deputacións de Galicia, pois evidentemente vai a mandar a axuda a UNRWA, que é unha axencia de Nacións Unidas. Non é un organismo nin un ONG calquera, ten o aval, insisto, de Nacións Unidas e, polo tanto, merece todo o respeto, polo menos do mundo democrático e libre deste mundo, así o están a manifestar. Tamén incluímos que se respalde a labor desta Axencia de Nacións Unidas, sobre todo polos ataques que está tendo do goberno de Israel e dos seus tristes aliados, e pedimos, evidentemente, que o Concello se suma a estas administracións que están enviando axuda. Por agora, por moi pouco que sexa, creo que os cidadáns, máis alá do que vote este pleno, creo que os nosos veciños e os cidadáns estarán altamente de acordo en que unha pequena parte dos recursos públicos de Ribadavia vayan destinados a axudar a nenos e nenas
de Gaza, e entendemos que, ademais, evidentemente, hai que solicitarlle a outras administracións, como a FEGAN, Deputación, Xunta, Goberno do Estado, por suposto, e tamén trasladarlle ao Fondo Galego de Cooperación que hai que facer bastante máis, que é necesario facer bastante máis e evidentemente, predicar co exemplo desde o Concello, que agardo salga con unanimidade e, se non, bueno, pois sería difícil de explicar. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o BNG. Bueno, nos xa manifestamos en comisión o noso voto a favor e compartimos que é un tema moi sensible, por lo menos para nós, e de feito temos acudido sempre ás manifestacións que se veñen celebrando os luns. Penso que somos un pobo solidario, como temos tamén manifestado en outras ocasións, como cando foi con Ucraína, que se trouxo aquí a xente e se lle deu amparo, e creo que tamén isto o merece. Vimos de saber que é o que máis nos doe, que parece ser que Israel quere declarar a esta organización como organización terrorista, que iso tamén é moi triste, as cousas que están pasando políticamente tamén falando, porque sabemos de algúns líderes que se van dar a mau a Israel con Netanyahu dicindo que bueno, é por o ben de España e para salvarnos a todos os españoles. Entonces, en fin, o noso voto vai ser a favor e espero que se aprobe e, como dixen outro día tamén, que se leve a cabo, sobre todo. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Grazas. Boa tarde a todos e a todas. Pois, ben, nos estamos totalmente en contra deste xenocidio, a favor totalmente da moción e do contido da moción. No que van 9 meses no que ningunha medida garante a protección da poboación civil, no que milleiros de persoas son asasinadas con vergonzosa impunidade, en especial o lugar máis perigoso para os nenos e nenas. Polo que estivemos pesquisando sobre o Fondo Galego de Cooperación, son 105 os concellos adheridos e 3 deputacións, exceptuando a de Ourense. Adhesión, hai varios modelos de adhesión, un deles é o acordo plenario. Na moción se solicita unha maior implicación do Estado e da FEGAN. Fixen as consultas oportunas á propia FEGAN e directamente a FEGAN non concede axudas. É unha administración que pode canalizar a petición, pero directamente non dá axudas, porque, depende do Estado, que é o Estado que se encarga de todas estas axudas. En canto ao Goberno do Estado, como digo, o martes acaba de suceder un feito histórico no que se aproba o recoñecemento do Estado de Palestina por primeira vez na historia, unha decisión histórica co único obxectivo que é contribuir á paz entre Palestina e Israel. Quero dar algúns datos sobre as axudas que dá o Estado, que intensificou as axudas coa UNRWA, coa Axencia de Nacións Unidas en Palestina, con máis de 23,5 millóns de euros este ano. En 2023 triplicou o apoio ata superar os 50 millóns de euros en fondos humanitarios de cooperación, 19,5 millóns de euros destinados á financiación de Nacións Unidas para a poboación de Palestina a través da UNRWA. Entón, o noso apoio total a esta moción e nada máis que engadir. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Sí, grazas. Boas tardes a todos. Concordo con o autor da moción, dice que é un tema bastante sensible, como que para non entrar en debate de ningún tipo, co que simplemente decir que, por parte do Concello estudiaremos a mellor maneira na que podamos colaborar. Entendo que será unha axuda económica, falaremos con intervención, dentro das nosas posibilidades, pois estamos dispostos a axudar no que poidamos, co que simplemente quimos votar a favor, nada máis. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche para Ribeiro en Común. Si, se non quere ningún grupo máis, xa pecho, porque creo que tampouco hai... Se podría decir moitas cousas, evidentemente, pero creo que todos e todas, ao haber unanimidade, tampouco é necesario redundar moito máis no asunto.
fundamentalmente tomar a palabra para pechar e agradecer a todos os grupos que esa unanimidade nun tema tan sensible, polo menos para arribar un común, sí que é esperanzador que todos os grupos nos poñamos de acordo, polo menos en estas cousas que eu creo que son fundamentais. En todo caso, os concellos poden facer moito máis, sexamos nós dentro da nosa modestia, pero os puntos todos están moi ben estudados, a UNRWA está sufrindo moitos ataques inxustos, non só verbais e ameazas, senón reais. Máis de 100 persoal da UNRWA foi asesinada, membros das Nacións Unidas, en definitiva. A FEGAM pode facer moito máis, basta con ver a súa página web, basta con facer as súas declaracións en outros conflitos, basta con saber o que fixo en outras directivas a concellos, que os concellos son os que poden financiar. A FEGAM pode facer moito máis. O Goberno do Estado pode facer moito máis. Igual que en outros conflitos, esta mesma semana acaba de anunciar un paquete de axudas bastante superior que o que manda a Gaza, e non precisamente a axuda humanitaria, pero pode facer moito máis. E, por suposto, a Xunta e a Deputación de Ourense debe facer moito máis. E, evidentemente, a portavoz do PP decía que non se pode falar moito máis, é certo, pero a medias. Este é un problema político e a política é quen o debe solucionar. Agardemos que así sexa, que non sexan solucións a través de conflitos, de máis guerra, de máis interacción entre agresores, porque ao final as espirais de violencia, este exemplo, este conflito é paradigmático de que a guerra trae máis guerra, os ataques traen máis ataques e traen máis dor. E, evidentemente, normalmente as guerras fanas uns poucos e as sufren uns moitos, todas. En todo caso, me quedo co positivo, que esa unanimidade, creo que os nosos veciños nos lo van a agradecer, que nos poñamos todos os grupos a agradecer, insisto, a Bloque, PSOE e a PP por este apoio. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto 7º, que é moción de Ribeiro en Común para exercer o dominio público sobre a vivenda na Porta Nova da Riba e se impulse a rehabilitación de vivendas adquiridas pola Xunta. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 23 de maio de 2024, adoptou o seguinte ditame. O Concello de Ribadavia solicita que a Xunta exerza o recollido na Lei 6/2023 do Patrimonio da Comunidade Autónoma de Galicia na vivenda de Ribadavia da Rúa Portanova da Riba, sobre a cal non constan persoas herdeiras propietarias de acordo á lei e normativa vixentes. O Concello de Ribadavia pide a Xunta o impulso dos proxectos de rehabilitación das 7 edificacións de Ribadavia dentro do programa Resurbe. O Concello de Ribadavia realizará, a través dos seus funcionarios, un traballo de investigación sobre posibles inmobles que se atopen nesta mesma situación de ausencia de persoas herdeiras propietarias. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado. Votos a prol Ribeiro en Común, resérvase para o Pleno, PP, PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, nos, por parte do noso grupo, evidentemente, sempre facíamos no pasado e o vamos a seguir facendo, compaxinar unha oposición, pois, ás veces, necesariamente, o explicou moi ben un concelleiro antes, a veces a oposición ten que ser, pois, evidentemente, criticar, porque vemos cousas que son impensables e, desde logo, a veces que rozan a legalidade, e outras veces facemos propostas tamén en positivo, e creo que esas dúas vertentes, tanto de fiscalizar a labor do goberno, como tamén botar unha mau, ou polo menos esa intención. Despois, se se logra, pois, se é máis difícil, non? A xestión non sempre obedece ás boas intencións que a priori todos os gobernos, como é innato a súa natureza, pretenden. En todo caso, na anterior legislatura quedou para o noso goberno, entre outras moitas cousas, pendente esta cuestión. Nos enteramos porque moitos veciños afirmaron o que aquí está posto. O noso grupo, evidentemente, por hora non fai publicidade desa vivenda, entre outras cousas porque hai que cotexar o 100%,
Nos o cotexamos en catastro, o cotexamos no rexistro da propiedade e aínda así hai que asegurarse ben de que esta vivenda que nos aquí exemplificamos cumple eses requisitos para que unha administración faga ese expediente de dominio, non? En todo caso, creo que é así, creo que pode ser unha boa noticia tanto para Ribadavia como para a Xunta de Galicia, xa que está anexa a unha vivenda das que comprou a Xunta de Galicia e, polo tanto, melloraría unha vivenda que leva décadas en estado ruinoso e, por outro lado, ampliaría o espazo dunha das vivendas que a Xunta de Galicia pois adquiriu. A segunda parte tamén é que o Concello, evidentemente os seus funcionarios e algunha concelleira, faga esa labor de supervisar, de investigar se hai máis inmobles, non só na zona monumental, sino en calquer parte do municipio que poidan ser obxecto de dominio público. Evidentemente non son moitos, porque sempre o que acontece sempre que haxa algún herdeiro, inda que sea moi secundario, pero ás veces se dá, sobre todo en vivendas ou, mellor dito, en propiedades que levan moito tempo en estado de total abandono, como é este caso. En todo caso, ese traballo hai que facelo porque creo que é positivo. E unha terceira parte, falamos evidentemente de reimpulsar un pouco o que foi o plan Resurbe, as vivendas que xa están adquiridas. Xa non queremos ser tampouco nin máis ambiciosos nin máis exixentes con algunhas cousas. Estou seguro que se outros estiveran na oposición o farían, pero nos creemos e por ahora nos contentamos con todas as inmobles, que son 7 ou 8, ahora non me lembro, 8, que están adquiridos por parte dentro o amparo do plan Resurbe, se comecen a realizar, non? É certo, e o dixemos en comisións, uns inmobles están máis avanzados que outros, algúns xa con aprobada o seu anteproxecto, co cal outros están incluso xa adxudicadas, co cal entendemos que algunhas deberían comezar o antes posible. Nos chama a atención, queremos pensar quizás que é polo cambio de consellería, pero desde o noso punto de vista e sabendo que os técnicos permanecen e que son cuestións técnicas, nos chama un pouco a atención. En todo caso, é unha reclamación en positivo, non é nin en absoluto unha crítica. Poderíamos darlle ese formato, sería tamén fácil de facer, pero consideramos que tampouco é necesario. A veces as cousas das administracións tamén na Xunta de Galicia van máis lentas, pero sí, o que sí pedimos é que o Concello de Ribadavia meta un pouco de presión, meta un pouco de exixencia ao Instituto Galego de Vivenda e Solo, se interese polo tema, que me imagino que xa se fixo, como é normal, e o antes posible, como mínimo, esas vivendas que xa estaban moi avanzadas na anterior legislatura, esas proxectos de rehabilitación se comecen o antes posible, e as 4 vivendas adquiridas en última instancia, que entendemos evidentemente, polo menos no IGUS non se anunciou nin tan siquiera o seu anteproxecto, pediríamos que o Goberno evidentemente se interese e evidentemente meta un pouco de presión para que se faga o antes posible, porque o estamos vendo e reviron como un outro eixo neste ano reiteradas veces a este pleno a necesidade de vivenda pública que hai en Ribadavia. Xa non falo evidentemente de que melloraría o aspecto da zona monumental, senón tamén por ampliar a escasa bolsa de vivenda pública que temos. Sin máis por ahora, nada máis. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o BNG? Tendes que disculpar a miña ignorancia ao respecto, pero pídese que un inmoble que non ten heredeiros que pase a dominio público. Eu, disculpad a miña ignorancia, porque eu pensaba que isto xa estaba facendo, non porque o diga eu, sino porque é o que marca a lei. O artículo 956 do Código Civil dice que aqueles inmobles que carezcan de heredeiros pasarán a dominio público, ao Estado. Entón, eu, na miña ignorancia, pensaba que isto que se facía xa. De feito, se marcades en Google, hai un montón de empresas que se dedican a buscar isto. En cidades grandes, en aldeas pequenas como Ribadavia, ou cidades pequenas como Ribadavia, isto tiña que ser unha cousa do Concello. Todos sabemos de quen son os inmóveis, e cando morre alguén sabemos que está sin heredeiros. Entón, isto ten que pasar ao dominio público ipso facto, evidentemente.
varios motivos, porque cando quedan en ruínas son unha molestia por veciños. Ahora, hai pouco mandouse unha carta a todos os veciños de que limparan as fincas, os montes, porque podían ser molestas. Caso non é moito máis molesto un inmoble en ruínas ao lado da tua vivenda que un monte perdido a 1 kilómetro de distancia dunha carretera? Bastante máis, bastante máis. Entón, ter inmobles en ruínas debía ser unha prioridade deste Concello, por varios motivos, ademais, porque fai falta de vivenda en Ribadavia. Decimos que Ribadavia perde poboación, que isto non ven nadie, que se mata todo o mundo. Claro, como non se va a marchar se non hai vivendas para alugar? Entonces, é fundamental que teña vivendas e que se restauren. Con respecto que dicían do Rexurbe, nós xa fixemos moitas propostas ao respecto, non vamos decir nada máis nin insistir, porque eu confío plenamente en que todos os proxectos do Rexurbe vayan adiante. Confío por un motivo, porque resultaría casi absurdo para min e creo que para toda a veciñanza, que depois de 10 anos de matraca dicindo cando nos gobernemos vamos a arreglar, cando nos gobernemos facemos, só faltaba que depois gobernarades e non fixerades. Eso sería casi rozando o absurdo. Entonces non vamos a insistir no plan Rexurbe. Vamos a animar a que o Concello sí que faga investigación sobre os inmobles que están abandonados na vila e, por suposto, ímos votar a favor. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Bueno, nós estamos a favor da moción, como non pode ser de outro xeito. Eu creo que moitas das cousas que aquí se explican pois se estaban facendo naquel momento, dende o noso punto de vista, non só por ser goberno, sino porque compartísemos ese goberno, sino porque a veces, aínda compartindo gobernos, podes estar de acordo ou non de acordo en diversas materias. Pero nesta en concreto, igual que unha que foi moi criticada, que foi a venda de inmobles, eu que participei na compra, o sabe Brais, que levaba ese tema, o noso grupo estuvo favorable a esa situación. Non con unha crítica bastante feroz por parte do Partido Popular, por certo, pero a realidade é a que é. Estamos, seguramente o Partido Popular naquele momento vai a presumir desa cuestión. Vamos a ter creo que un bo establecemento hoteleiro nesta vila, que é importante, e, polo tanto, esas cuestións se fixeron, e creo que se fixeron ben, entre outras cousas, porque as administracións, e aquí non é unha crítica partidista, moitas veces sacan plans, pero logo compran as vivendas, non sei que, pero te deixan aí e acabas tendo ruínas. Isto vai tamén a colación de unha cousa. Non é ignorancia, nin moito menos o que estás a decir. É moi probable, os papéis só aguantan todo. Pero un expediente de ruína ou un expediente de expropiación ou un expediente para que pase a dominio público pode tardar anos, porque hai que darlle, aínda así, hai que darlle audiencia ás partes se existisen. Non, ao mellor ti crees que non existe, digo xo por experiencia, ningún familiar, e de repente aparecen familiares. Sobre todo aparecen cunha cuestión, isto tamén o digo a modo de chascarrillo, ti ponte a enviar cartas para que limpien os terreos e non aparece ningún veciño, pero ti ponte a enviar cartas para decir que vas a expropiar e que vas a pagar a X euros aos metros e aparecenche veciños por aí pola porta que son todos donos de. Pois eso pasache con isto tamén. Por iso hai que ser moi garantistas con ese expediente. E non o digo por outra cousa que non é máis que a experiencia. Igual que o tema das ruínas. Volvo a insistir. E máis, o gallá, en moitos casos, nos pasase unha cousa que nos ten acontecido moitas veces ao Concello, que ao principio é un marrón, pero para que nos fagamos unha idea. Onde está o mural das Irmáns Touza, foi unha das primeiras cousas que eu tuve que acometer aquí como concelleiro, porque a familia que nos donou esa parte, e digo esa parte, porque aquela vivienda tiña dúas partes, e unha, como estaba en ruínas, se la cedo ao Concello, e así o Concello ten que exercer o que tiña que exercer, que tirala, e facer un gasto que naquele momento era considerable. Bueno, pois agora temos un espacio público que está ben. Pero mesmo pasa, por exemplo, ou pasou, que moita xente seguramente non o sabe,
con outros señores que apareceron un día pola porta, tamén falaron comigo por casualidade, porque podían haber falado con outro, e nos cederon onde hoxe está a Casa da Xuventude, e pudemos arreglar logo. Entonces, isto a nós nos parece boa idea porque as cousas son así. Ora, cando te metes en trámites administrativos é complicado e, polo tanto, o gallá algunhas das cesións se fixeran máis pronto, aínda que en principio fose pois eso, un gasto para a administración, pero que a larga pois sempre podes buscar como financiala. Sí que me gustaría aproveitar tamén unha cuestión, non o ben se Brais o dixo ou non, algo entendín, nese momento estaba mirando outra cousa, pero aproveitando, falando de vivendas, é importante o da vivenda. Eu, de verdade, era un tema que o digo sinceramente, o veía na televisión e non lle daba a suficiente importancia porque entendía que era unha cuestión que acontecía só nas grandes cidades e nas cidades. Quero dicir, ves que moita xente aproveita as cuestións para alquilar a súa vivenda de forma pois non regular, quero dicir ao mes, para que lle salga máis rentable, non? Eso se está dando moito, se está vendo ahora en moitos sitios, sobre todo turísticos. Pero en Ribadavia, hai moitísima xente que últimamente me está preguntando, pero un montón de xente, onde poden alquilar un piso, unha vivienda. Entón, temos un problema. E se ainda encima temos un problema de que xa non estamos baixando en habitantes, os poucos que podemos traer, pois lle podemos ofertar donde quedarse por un precio asequible, pois aproveitaría para facer unha cousa. É algo que pido. Había que retomar as conversacións, por iso digo que non sei se algo dixo antes Brais ou non. Ao marxen do que vendera o Partido Popular cando saliu do goberno esas infografías de que iban a facer non sei que nas casas esas de Renfe, si é verdade que hai outras viviendas que están ao lado, que eu no seu momento si que fora a mirar, que é verdade que costan cartos ao millor rehabilitalas, pero si que é certo que si poñemos unhas condicións favorables, e cando digo favorables é evidentemente que non se convirtan en algo que sea moi asequible, pero que tamén se convirta logo en, bueno, iba a dicir outra cousa que todos me estades entendendo, pero eu creo que hai que retomar as conversacións, porque probablemente vos teñades a capacidade de poder arranxar esas viviendas ou poñelas a disposición. E eu tamén me comprometo, dende logo, porque é unha cuestión que atañe ao Goberno do Estado, donde poda, tamén podo botar unha mão nese momento como fixen naquele momento que había falado con eles. Eu digo porque é un tema importante, e ven a colación de que necesitamos urxentemente dar pois unha salida a xente que non o pide, porque a verdade é que, xa vos digo, a min polo menos me preguntan moitísimo. Hai moita xente que está indo aos povos, pero nos povos pasa o mesmo. As viviendas tampouco están en condición moitas veces, non? Entón, bueno, eu creo que temos que facer como exercicio de reflexión conxunta para que a ver se recuperamos xente para este concello, porque senón mal o vexo. Moitas grazas. Moitas grazas. Quen dá para o Grupo Popular? Sin entrar en ningún tipo de discusión legal, nos evidentemente eso corresponderá aos servicios técnicos do Concello. Nos estamos a favor do fondo da cuestión, da proposta feita por Ribeiro en Común. Poderemos traballar a ver de cara a ver si esta propiedade está realmente así sin herdeiros e iniciar os trámites oportunos. Despois, respecto ao tema do plan Resurbe, comentar de que desde a alcaldía se tivo unha reunión co departamento correspondente para de algún xeito avanzar no tema. Tamén comentar que, se non saben os grupos, este mes entrou a licencia de obra, a petición de licencia de obra da rúa do edificio García Buente, que é o máis representativo, o máis grande, onde estaba o asador, na parte de abaixo. Entonces se está traballando servicios técnicos nel para dar a aprobación así procede. E despois tamén decir que temos que facer un esforzo todos e un pouco conseguir que esa lista de demandantes de vivenda que se incremente, non? Porque realmente os demandantes de vivenda
nos listados de Xunta son poucos. Me parece que hai 2 persoas, ou 1 ou 2 persoas. Entonces, un dos datos que utiliza a Xunta para poder potenciar o tema da vivenda no Concello é ese, non? Entonces, a xente que a mellor requiere unha vivenda, a mellor invitala a que se apunte nese listado de demandas de vivenda da Xunta de Galicia. E despois, nada, na medida das posibilidades, evidentemente, que teñan os funcionarios municipais, iniciaremos ese traballo de investigación sobre posibles inmobles que estén nas mesmas circunstancias que o de Porta Nova indicado no punto número 1. Nada máis, gracias. Non sei se queren un segundo turno, se non, quenda de peche para Ribeiro en Común. Queren un segundo turno, sí. Moi breve. Hai un principio basiquísimo do dereito administrativo que é que para que un procedimento remate, antes hai que empezalo. Hai edificios no casco histórico que levan 30 anos abandonados. Eu pensei que se facían isto. Non é sin ánimo de polemizar, pero que animar a que se isto non se fixo ainda, pois que se empece ahora a demandar que se arranxen os edificios e demandar que pasen arcas municipais, a dominio público, se non teñen heredeiros. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. O Grupo Socialista, que no segundo turno non. Peche para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Reiterar, todo parece indicar que se vai aprobar e, como sempre digo, neste tipo de mocións, non? O importante non é só que se aproben, o cal se agradece con toda a sinceridade o digo, senón que se leva a cabo. Ao fin e ao cabo, creo que é bo para todos, tamén para o propio goberno, realizar esta mellora que plantea. A pesar destes agradecementos, fun apuntando para matizar, non polemizar en absoluto, porque creo que tampouco dá para moito, pero sí matizar un par de apreciacións que fixeron os grupos. Evidentemente, o noso grupo leva moito tempo preocupado pola vivenda en Ribadavia. E xa estábamos no goberno cando dicíamos que era, por un lado, positivo que as vivendas turísticas estaban se disparando e estaban medrando, algo que obxectivamente tamén é positivo. Non estamos moi alleos en Ribadavia aos debates que poida haber nas illas ou poida haber en cidades como Santiago ou Coruña, moi lonxe aínda. O mellor, algún día o temos, non? E pode parecer que incluso camiñamos cara a ese problema, pero ainda non é un problema real. En todo caso, hai que buscar, e levamos 3 plenos reclamando máis vivenda. Fixemos bastantes iniciativas nesta legislatura. A nós tamén non lo di a xente, pero que, ademais de que os abuéramos pola xente, tamén o sabemos pola experiencia de goberno. Xa non lo dicían antes. E por eso facíamos moita forza en que o IGUS, entre outras cousas, foi o primeiro que fixemos, ofrecerlle os inmobles que estaban en ruínas desde facía décadas. Non o quixeron. E entonces, evidentemente, o goberno de coalición, a proposta de Ribeiro en Común, dixo que entonces hai que darlle a cidadanía a ver si ofertarlles. E o goberno de coalición foi quen o quixo e sufrimos críticas, francamente sufrimos críticas. A pesar do cal, bueno, foi buscar solucións, que ao fin e ao cabo os gobernos e a cidadanía para o que nos queren. Se nos di agora que o problema é que a xente non se inscribe. Bueno, eu lle daría a volta á tortilla, non? O problema é que a xente non sabe, nin tan siquiera que existe ese rexistro. E as administracións, se non o publicitan ben, evidentemente, pois é imposible que a xente faga algo que descoñece, non? Tamén se nos di que xa saliu publicado, eu vino publicado, non sei en que noticia, ou lle escoitei a alguén, o de García Buente. É certo, sí, pero tamén é certo que tamén se publicitou no seu día a Praza de San Xoán e Rúa Cervantes. E xa, incluso con o noso goberno, no goberno anterior, na legislatura anterior. E a Xunta sigue tendo isto moi lento, isto hai que decilo, isto é así. Non é que sea unha crítica, pode ser comprensivo, xa o dixen antes, o cambio na Consellería de Políticos, pero os funcionarios siguen aí. E son cuestións técnicas, xa non é vontade política, xa non hai que facer moito máis. Entonces, eu por eso decíamos, e me parece ben, e me alegro que o alcalde fora a Santiago a recordalo.
Nos o que pedimos é que isto hai que recordalo quizáis en outras esferas ou quizáis aos técnicos ou quizáis con máis insistencia, porque creo que evidentemente fai falta, máis alá de si existe rexistro ou non, non? E neste debate, neste pequeno debate que xurdiu entre os grupos, o que sí que saliu á luz, e eu creo que o tempo, pouco a pouco, vai no poñendo no seu lugar, o moito que se fixo, insisto, o moito que se fixo en pouco tempo na zona monumental e na recuperación de espacios. Cando vexamos o hotel funcionar, cando vexamos as vivendas, cando vexamos os espacios un pouco mellor cuidados que se recuperaron, que non foron poucos, foi un forno, espazo público, foi a Praza da Portanova, un espacio público, e foi a García Buente, outro espacio público. En menos de 2 anos se recuperaron 3 espacios importantes que levaban décadas en estado de abandono. E por último, 2 cousas. Primeiro, esta moción, antes de presentala, evidentemente, ademais de cotexar, como xa se dixo, nas instancias onde hai que cotexar estas cuestións de propiedade, tamén o fixo a nivel xurídico coa Secretaría, a cal agradezco sempre a súa boa disposición e colaboración con todos os grupos. Está moi ben fundamentada a nivel xurídico, é realizable, pero unha cousa é o que di a lei e outra cousa é o que hai que facer. E isto o di calquera que estuvera, inda que sea mínimamente, no goberno. O Bloque, por certo, estivo moitos anos no goberno e levou esta área tamén. E fixo cousas moi positivas tamén. E eu sempre o dixen e o seguirei dicindo. Pero hai que facer moito máis. Quedaron moitas cousas no tinteiro. A Ribeiro en Común tamén lle quedaron moitas cousas no tinteiro. E esta é unha delas. Esta é unha delas. Agardo, evidentemente, porque nós en política non estamos para buscar beneficios persoais, senón os do noso povo, agardo, e esta é a razón pola que traemos aquí, que o actual goberno a leva a cabo. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, 8º, que é moción do Bloque Nacionalista Galego en rexeitamento ao proxecto de construción dunha macrofactoría de celulosa de Altri. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 23 de maio de 2024, adoptou o seguinte ditame: manifestar o rexeitamento ao macrocomplexo industrial contaminante de Altri porque supón a consolidación dun modelo de dependencia e expolio, o incremento do proceso eucaliptizador e porque terá múltiples afeccións negativas ao conxunto do país. Dirixirse á Xunta de Galicia para que se posicione en contra do proxecto e impulse a multifuncionalidade do monte, o desenvolvemento autocentrado, sustentable e equilibrado das cadeas de valor da industria forestal. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol BNG, resérvase para o Pleno, PP, PSOE e Ribeiro en Común. Ben, moitas gracias. Bueno, seguramente a maioría de vos parecerá unha moción que non vai con nós, que non sea allea, que xa están aquí os do Bloque cos seus rexeitamentos a todo. Pois non é certo que o Bloque sempre este rexeitando e en contra de todo. Simplemente creo que defendemos algo como cando se defende a sanidade universal, a educación universal, e este proxecto precisamente que tuvo este domingo pois con esa convocatoria tan grande de xente pois pedindo o rexeitamento a esta macrofactoría que se vendía, claro, fai 2 anos o proxecto vendíase casi como unha panacea, como de sempre. Claro, pero entonces por que non se queda no país veciño, que non temos nada contra eles, pero por que a queren traer para aquí, para Palas de Rei, xusto, que vai afectar ao río Ulla e a súa desembocadura na ría da Arousa, que son pois uns entornos que para nós o que vai facer pois é contaminar grandes cantidades de agua a parte do consumo excesivo que se prevé de agua. Entón, fai 2 anos vendíase como se fora unha fábrica textil. Agora xa se pasa a produción de pasta de celulosa. Vendíase como a creación de 2.500 postos de traballo. Agora xa pasaron a ser só 500.
Claro, o punto 2 de dirixirse á Xunta de Galiza para que se posicione en contra, xa sabemos que vai ser un imposible porque o noso presidente da Xunta dice que non, que se están dicindo cousas que son mentira, pero el, por si acaso, o domingo marchou a manifestarse a outro lado. Entón, nós o único que pedimos é que se analice ben ese proxecto, que non nos vayan a meter outra grande como pasou con Ence e sigue pasando, que sigue contaminando a ría de Pontevedra, e o único que vemos é que hai un continuo expolio os inmensos recursos naturais que ten o noso país. E claro, hai moita xente intelixente que ve eso e que ven aquí a aproveitarse deso. Entonces, nós o que temos que facer é ter claro cal é o proxecto e, por suposto, se realmente o que se está vendendo, pois a nosa postura vai ser sempre o rexeitamento. Non moito máis que decir, grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para Ribeiro Común. Ben, grazas. O certo é que as eleccións foron fai moi pouco en Galicia. O certo é que hai unha nova maioría absoluta do Partido Popular e o certo é que os grupos que decimos e intentamos ser coherentes co que decimos, defendemos o medio ambiente e, sobre todo, defendemos que Galicia teña futuro, non estamos a favor e non nos vai a quedar outra que seguir protestando. Porque, a pesar de ser unha manifestación histórica, e o de histórica, eu o dixen en redes sociais a modo de anécdota, é histórica, entre outras cousas, porque os galegos, unha vez máis, como nos tempos da ditadura, para saber o que realmente pasa en Galicia temos que poñer e ver os medios estranxeiros. É dramático, é dramático. Xa non falo da prensa escrita ultrasubvencionada, senón que falo da televisión pública e da radio pública, donde o tratamento a isto foi un absoluto escándalo. Dito polo propio Comité de Empresa de Traballadores da Radio Televisión Pública. E isto enlaza seguramente, desde o noso punto de vista está moi claro, a intención de voto e, sobre todo, de apoios, non tanto de voto como de apoios, ten moito que ver coa capacidade a libre información que as sociedades teñan. Se non hai libre información, se os galegos e as galegas temos que recurrir á prensa estranxeira para saber como foi a manifestación real, basta con ver a Radio Televisión Pública Portuguesa, ver como informou disto, sabendo que era unha manifestación contra unha empresa do seu país, e foi bastante máis chamativo se o comparas coa Radio Televisión Pública de Galicia, que tristemente, pois, evidentemente ocultou, insisto, unha manifestación histórica. En todo caso, nós, a diferencia do Partido Popular, recoñecemos os resultados electorais. Rueda é un lexítimo presidente dos galegos e hai que respetalo nese sentido, non como fai Feijóo con Pedro Sánchez e co Goberno do Estado. Nós, evidentemente, se non o recoñecemos, pois estaríamos cometendo xusto o que lle criticamos ao Partido Popular e a Ayuso en particular. En todo caso, nos parece ben, creo que bo esta moción. Creo que bo, non vou a facer a crítica de que sea unha moción estándar en absoluto. Creo que bo que o Bloque traiga tamén a Ribadavia, porque cantos máis concellos se sumen a este rechazo, o mellor dito, non é un rechazo, como dixo Maite, que tamén, senón que é a reivindicación de que Galicia é capaz de producir coches, é capaz de producir barcos, é capaz de ter industria que respeta o medio, é capaz de ter industria punteira a nivel europeo e, polo tanto, a nivel mundial, e é capaz de outras moitas cousas se se quere, se hai vontade. Se Galicia, algúns, os gobernantes, e quen lles votan, queremos, evidentemente, un país máis empobrecido, un territorio máis empobrecido,
multinacionais que veñen aquí a contaminar cun modelo de desenvolvemento colonial donde evidentemente non se vai a aportar, por non decir ningún valor engadido á cadena de produción. Entonces, bueno, creemos que vai a ser pobreza absoluta. Pobreza absoluta. En todo caso, nos estamos a favor desa outra Galicia que creo que é posible. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Ben, pois a información que temos e que nos adiantou tamén Maite, que é un proxecto que pasou de ser unha fábrica de reciclaxe de fibras textis, como ben decía, que levaba consigo 2.500 postos de traballo a unha pasteira de menos de 500 ao borde do río Ulla. Unha empresa que prevé chegar a fabricar 400.000 toneladas de celulosa soluble e 200.000 de liocel. Necesita 46 millóns de litros de agua procedentes do Ulla, o que é o equivalente a toda a provincia de Lugo, e que devolverá 30 millóns a temperatura máis elevada, 3 grados máis elevada. Eu, datos que encontrei, atopei, non me atrevín a expoñelo, pero atopei 27 grados, pero me parece unha barbaridade, nun punto do cauce por encima do que usará logo para a captación. Falando con compañeiros do Grupo Socialista no Parlamento, pois están a facer un seguimento exhaustivo moi estricto dos requisitos medioambientais e confían plenamente nos técnicos da Xunta de Galiza. Nós aquí no Concello, por prudencia, vamos a absternos, estamos pendentes das explicacións sobre o proxecto no Parlamento, xa que o luns creo que non sei, non estou segura do que hai no Parlamento, si pleno ou algunha comisión de seguimento. Según as declaracións do presidente Rueda, dixo que non aprobaría nada que non cumpla a normativa e a preservación de todo o que sexa necesario preservar. Entón, estamos pendentes das explicacións do proxecto, como digo, en sede parlamentaria, e o noso voto vai ser a abstención. Moi ben, moitas grazas. Grupo Popular. Gracias. Bueno, pois o noso voto en este caso vai ser en contra. E un pouquiño o motivo, pois xa os adiantou un pouco Noelia, non? Que precisamente eso, é dicir, en principio o Partido Popular non está en contra de ningunha iniciativa empresarial, sempre cando obviamente cumpla ca legislación vixente, tanto ambiental como a que lle corresponda. Por eso que en este caso, entendemos que as administracións competentes tendrán que facer o seu traballo, os técnicos competentes tamén tendrán que analizar se é viable, se non é viable, se cumpre a normativa, co que en principio manifestar o rexeitamento absoluto, así de primeiras, a esta iniciativa empresarial, pois pola nosa parte imos votar en contra. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda, non sei se segundo turno e quenda de peche. Queredes un segundo turno Grupo Socialista, non? Pois quenda de peche para o BNG. Bueno, pois nada, se votan en contra, o que digo eu, hai que previr antes de que veñan os males. Como sempre, aquí moitos cartos que veñen de Europa para financiar estes grandes proxectos que tamén están metidos amigos de exconselleiros, etcétera, pois nos parece tamén ben. Vai haber, se realmente se construye xa, un impacto territorial grandísimo, porque vai ter unha planta poligonal de 366 hectáreas. Despois, unha chimenea de 75 metros de altura. Entonces, o que acaba de dicir tamén a compañeira Noelia, se prevé un consumo de grandes cantidades de agua que se van, efectivamente, a sacar do río, porque da chuvia non creo, e un vertido dun voluminoso moi grande de aguas sometidas a depuración industrial, que son máis contaminantes e que incidirán negativamente na cantidade das aguas. Entón, pensamos que vai ter fortísimos impactos no territorio, nas aguas, no ambiente, no patrimonio cultural e nas actividades socioeconómicas, como se di aí, incluso no modelo forestal. Agora, nos plantexamos esta moción como tamén se plantexou xa por parte do BNG en outros concellos, sumámonos esas reivindicacións que efectivamente o domingo, se alguén viu as novas, que nos deixan ver os medios galegos, que tamén outra triste realidade que temos que sufrir, unha realidade triste e vergoñenta. Eso tamén é verdade. E senón que yo pregunten a estes traballadores. Pois esa realidade é que a xente dali tamén nos rexeita. Vale?
Entón, nada máis, agradecer a xente que poida votar a favor ou a abstención para que, nada máis, para a nosa parte, grazas. Moitas grazas, pasamos a votación. Votos a favor? 3 votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitada, polo tanto, a proposta. Pasamos ao punto 9º, que é o punto de mocións de urxencia. Non sei se hai algunha moción de urxencia. Non. Gracias, pois pasamos ao punto 10º, rogos e preguntas. Ten a palabra, en primeiro lugar, Ribeiro Colón. Ben, grazas. Bueno, son as 10 menos 20, creo que vamos ben de hora, porque últimamente este punto que sempre acostumaba antigamente a ser breve, pois esténdese bastante. En todo caso, eu sí que, como a todos os plenos, reitero os rogos e as propostas que se fan en comisións e en anteriores plenos, o reitero as realizadas en comisións informativas, e sí que fago unhas poucas preguntas que fun recabando de revisar as resolucións da alcaldía e algunha outra cuestión. Primeiro, nos gustaría saber si o alcipreste que se cortou diante da porta da capela do Portal había algún informe ao respecto, si fixo un informe previo, porque, bueno, é un alcipreste, se non estaba catalogado, me sorprende que non estuvera, pero desde logo tiña moito valor, valor en todos os sentidos, natural, pero tamén emotivo, non? Para moitos veciños e veciñas de Ribadavia, sobre todo pola ubicación na capela do Portal. En todo caso, nos gustaría saber, porque, bueno, entendemos que antes de cortar un alcipreste, o lóxico é antes asegurarse vía informe de que evidentemente non é recuperable e que ocasiona un perigo para os viandantes. Reiteramos que se proceda a sustituir e a recompoñer, porque está descomposto, o servicio de obras, xa o dixemos públicamente tamén. Reiteramos que se proceda a limpar a fachada de monumentos, de todos os monumentos, e simplificámoslo coas igrexas, pero con todos, evidentemente cos pazos e coa propia Casa do Concello tamén, e non só do casco histórico, sino de toda a zona monumental e da zona BIC, que teña catalogación de BIC. Pedimos que se execute ou se faga cumprir ou se acelere o trámite do acordado en comisión de portavoces respecto ao Ponte da Veronza, que creo que foi en abril, non sei, Xurxo, creo que foi en abril, non? É César, foi en abril, penso. Non sei se foi en abril ou en marzo, porque en abril debo ser. Bueno, creo que xa, sí, quero dicir, xa pasou tempo suficiente como para pedilo, e, bueno, se hai algunha novidade, evidentemente, que impide que se acabe a súa execución, evidentemente, estou seguro que a todos os grupos nos interesa saber as causas de que volva a estar a cuestión parada. Análogamente, tamén pedimos que aquela comisión de tráfico que hubo, e que tamén da cal saliron bastantes propostas, e, por certo, inda que o veciñanza non o crea, bastantes de consenso, bueno, pois, evidentemente, nos o que pedimos é que veña outra vez ao pleno para a súa aprobación ou se empeza a executar, non? Entre outras cousas, sí, e queremos facer fincapé especial ao noso grupo, en que a situación dos vehículos invadindo zonas peatonais como é o casco histórico empeza a ser clamoroso. Empeza a ser xa moi molesto, de verdad. Hai xente que para ir tomar un viño a X bar leva o coche, e iso non pode ser, de verdad, non pode ser. Evidentemente, por ahora nos non o vamos a denunciar e o estamos pedindo a quen corresponde, que é ao goberno. Pero se isto siga así, non nos vai a quedar outra que empezar a facer campaña en redes sociais. E a veces é desagradable, porque tamén son veciños, non só turistas. Pero, bueno, eu creo que hai que chamar, darlle un toque de atención, non digo multar tampouco, pero que o goberno ten que pedir aos funcionarios que empecen a tomarse en consideración. O casco histórico, un veciño pode ir a cargar e descargar, eso é o normal.
pero xente que nin é residente, que vai ao casco histórico a tomarse un viño e levo o coche, bueno, eu creo que eso non se debe permitir. Sí que temos outra pregunta, que se hai algunha novidade respecto no anterior pleno. Aquí se votou en contra por parte do Goberno da Unión de Concellos e se dixo que se estaba a favor, pero que era precipitado, según, bueno, ou algo así. Disculpar se as palabras non foron as exactas, tampouco quero que non sea así, non? Pero se dixo que se iba a contactar con outros concellos para saber a opinión antes de manifestarse a favor. Bueno, queremos saber se fixo algunha xestión por parte do Goberno. Nos gustaría saber tamén se, respecto ás mocións aprobadas neste pleno, xa fai bastante, respecto ao solar que se lle vai pedir a Consellería de Educación para o CIP, anexa a Rúa do Carballiño e ao propio engadido anexo do CIP, se se vai levar a cabo, e o mesmo coa obra do ambulatorio, que non sei que pasou, se hai algunha información nova, e sobre todo que se aprobou tamén pedirlle que se melloren os accesos ao propio aparcadoiro do centro de saúde. Queríamos saber cal é a situación. Reiterar que o Goberno se preocupe de novo polo pintado da estrada Francelos Persigueiro, porque esta semana ilusos de nós empezaron a pintar, creo que o martes, e, bueno, se xoves, polo menos ao mediodía non estaban. Entonces, bueno, non sei se é que van a facer isto por fases, porque é certo, eu me río xa por non chorar, pero a xente está bastante molesta, porque, bueno, creo que o asfaltado da Xunta foi en outubro. Entonces, bueno, non sei, espero que agora a excusa non sea a chuvia. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Tomamos nota dos rogos respecto ás preguntas. A árbore que comentaba, sí, efectivamente hai un informe dun técnico colexiado na materia, pode teno a súa disposición, só ten que pedirlle aos servizos municipais. Respecto ao servizo de obras, pois estamos a espera de ver como avanzan a situación de cada un dos traballadores deste servizo. Tomamos nota do limpeza e fachada de monumentos, de acelerar os trámites na Ponte da Veronza. A verdade é que de momento non hai ninguna novidade ao respecto, pero estamos con iso. Da Comisión de Tráfico, pois tamén en breve volverán a reunirse para continuar traballando. Novidades respecto ao da fusión de concellos, pois si se mantiveron contactos con diferentes alcaldes e alcaldesas da comarca e estamos a falar ao respecto deso, e de momento, pois, bueno, as opinións son diferentes e estamos pulsando un pouco cales poden ser as diferentes salidas. Sobre o solar ao lado do CEIP, en principio, pois non temos noticia de que a Consellería teña interese ou vaya a proceder á súa compra. Respecto ao centro de saúdes, estamos esperando que en breve se poida levar a cabo unha nova fase de mellora para completar o que se fixo no mandato pasado, e insistiremos no pintado da estrada de Francelos, que coincidimos totalmente co que dixo vostede, e agardamos que se faga canto antes. Ben, grazas. Se me esquecía unha cousa, César. O tema da convocatoria de Presigueiro, se hai algún obstáculo para convocar a xuntanza, e se o hai, pois que se intente... Hai un obstáculo. Que se intente mediar por parte do Concello para resolver. Hai un obstáculo, eu supoño que vostedes o saberán, porque tamén son veciños deste Concello como os demais e teñen coñecidos e amigos en diferentes localidades, e agora mesmo a Asociación de Veciños de Presigueiro está nun proceso que non sei moi ben como definir. Houve unhas eleccións, pero houve uns recursos, é dicir, non hai directiva da Asociación de Veciños, polo tanto non temos representantes veciñais nomeados para facer unha reunión do padroado. O rogo é que, na medida que se pode, evidentemente, desde o Concello se intente intermediar
para que se restablezca ese diálogo, esa diplomacia, que eu creo que fai falta. O Concello nestas cousas ten que exercer o liderazgo, non simplemente ser un observador. Desde o noso punto de vista, este era o rogo que quería facer. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o BNG? Gracias. Primeira pregunta, moi directa. É tan complicado para este Concello, porque o pedimos moitas veces, eu personalmente, xa non como concelleiro, como veciño, como persona que lle afectan estas cousas, como outras moitas, tan complicado cada vez que se fai unha corta significativa de árbores comunicarnos antes a nós, porque ao mellor incluso estamos dispostos a pagar do noso bolsillo un informe alternativo, outro informe pericial, outra solución, alguna cura, porque claro, ven calquer perito e dice que hai que cortar, e pois somos de motoserra moi rápida aquí neste Concello, e depois árbores non se repoñen ningunos, ou prácticamente ningún dos que se cortan. Entón eu reitero outra vez, porque a ver, xa como veciño, non digo nin como concelleiro, como persona que lle afecta isto, como outras moitas que hai, por favor, cando haxa unha corta, comunicádelo, cando vai a ver, non costa nada, mira, Xurxo, hai isto, vais a cortar esta árbore, que che parece? Ou que non pedimos opinión, simplemente que o sepas que vai pasar isto, por si eu digo, pois, ao mellor teño algo que alegar, vale? Eu pido moi en serio isto, porque non son o único, hai moita xente que se ofende con estas cousas, só vos lo digo. Segunda pregunta. Bueno, segundo rogo, metimos unha solicitud esta semana con respecto a unha zona que están os muros a punto de caer aí na Rúa dos Fornos, non sei se a vistes, se non a vistes, que hai un par de paredes de ladrillo que están a punto de caer hacia a rúa, é un problema. Hacia onde é? Si, non, pero hai unha por o lateral tamén, non sei se a foto é esa, debe ter que ser a mesma. Bueno, que se revise esa zona porque hai un par de paredes que están... É certo que na perspectiva parece que cara a rúa, pero non é dentro. Bueno, pois esa. Comentaronme algunhas xentes que houbera personas que se quedaran sin plaza na Galiña Azul, 10 personas concretamente que se quedaran sin plaza de rapaciños. Isto é bastante grave, coa falta de población que hai en Ribadavia, que encima se quede xente sin plaza, que nin en Quins nin por aí é terrible. Entonces, se me pode informar sobre isto, pois estaría ben sabelo. Eu fixe en comisións unhas preguntas sobre o CRA, non sei se sobre a matrícula do CRA, que este mes, ou por o mes, non me corre prisa, simplemente se mirou como estaba ese tema. Se hai algo novo da nave do GES, se se está buscando algo, se avanzou algo nese tema. Se se sabe algo do suicio de Aqualia, que estaba pendiente que faláramos nunhas comisións aí atrás, que había un suicio da Aqualia co Concello, se salira algo deso. Entendo que os plazos son lentos, pero por si hai algo deso. Presigueiro sí que queríamos que se xuntara a ese problema, pero comunican moitos veciños que as aguas de abaixo están frías, a explicación que se nos dá é porque choveu moito. Temos sospeitas de que é mentira eso, e que hai indicios de que a mellor a empresa non lle interesa que haxa agua quente abaixo por outros motivos. Entonces queremos saber se sabe algo desto, ou se pode preguntar, ou se pode ir ali algún técnico a mirar porque non sale agua quente abaixo ahora, máis alá de que chovera moito. De momento nada máis. Ben, o da auga quente de Presigueiro, en principio, non é porque chovera, é polo caudal do río, que creo que ao ir máis alto, pois evidentemente baixa máis auga fría e por unha cuestión de lógica. Esa é a explicación oficial. Oficial e a que parece natural tamén, non parece artificial. Entón, os veciños deste Concello non son naturais. É unha cuestión de lógica. Non teñen sentido lóxico os veciños deste Concello que afirman que nunca en maio deu agua fría, de repente, pois, simplemente que se miren. Mirarémolo, non se preocupe, que estaremos pendientes deso. Respecto ao xuízo da Aqualia non hai novidades, non hai ninguna novidade. A matrícula do CRA pediremos os datos, non os temos. É certo que dice da Galiña Azul, que sí que hai 10 nenos de 1 a 2 anos que quedan na lista da garda, e dende o Concello estamos mirando e pensando en medidas para intentar dar unha solución a esta cuestión, que non é doado, pero estamos traballando en eso, porque sí que é un tema que nos preocupa tamén, claro, por suposto que sí. Alcalde, me permite un momento neste tema da Galiña Azul? É un matiz. Sí. O digo porque outros anos ten sucedido con menos, non 10, pero algúns, e o que se fai normalmente desde o Concello o fixemos no seu día, e a directora e Benestar da Xunta de Galicia accederon
a recompoñer un pouco as plazas. Entonces, esa posibilidade vale. No, existe. si se coñece... Sí, pódense resituar algún na aula de 0 a 1, pero o problema é que só daríamos cobertura a dous rapaces máis, co cual quedarían 8 igualmente. E na de 2 a 3? Está completo. Está completo, sí. Caramba. Entonces, un problema, claro, estamos manexando a ver que posibles alternativas hai, porque sí, é unha cuestión que preocupa e a verdade é que é unha pena porque bueno, e as casas niño de concellos están cubertas tamén, sí, é que hai un problema bastante grave porque non hai, ademais, en toda a comarca ningún recurso de conciliación. Vale, grazas. Grazas. Eu pediría que se revisara o pantalán de Valdepereira, porque é verdade que se lle puxeron as madeiras novas, pero xa están outra vez todas levantadas. En esta época, a xente pois vai ali a bañarse e tal. Eu xa sei que non cuidamos moitas cousas, pero bueno, para que non, por lo menos a xente que vaya, que non sea perigoso, porque en algún sitio xa se ve o fondo outra vez. Tamén relativo a isto, gustaríame que na medida que se poida, as áreas fluviales que temos nos povos do concello, pois que tamén se mantiveran limpos, e concretamente en Ventosela, xa que viñeron os desta asociación de Ventosela a pedir cousas, un montón de cousas que se poidan facer realidade, levamos reivindicado xa hai moito tempo para ali unha área fluvial, pero tamén se podería pedir a quen teña a competencia que manteñan o nivel do encoro, non sempre hasta o camiño como fan, porque no verao hai hasta o camiño a veces. Cando lle interesa, ven que o teñen baixo. Por exemplo, estes días está, digo, madre mía. En cambio, no mellor na época estival que a xente se vai a bañar ou tal, pois chega a, ver, na medida que o poidan manter un poquinho para que haxa áreas para bañarse. Bueno, xa comentaron, pero tamén me chamou a atención. O martes pintada a carretera por un lado, hoxe seguía polo medio sin pintar. Un rumor que xa é moi rumoreable por aí, de unha posible instalación de unha planta fotovoltaica na zona de Sampaio, Valdepereira, Ventosela. Barállanse, e xa onte me confirmaron que estaban os terreos comprados. Entón, quixera saber se ustedes saben algo, se poden adiantarnos algo, se é verdade, se é unha empresa privada, non sei, algo sobre isto. Grazas. Ben, empezando polo final, aquí non hai ningunha solicitude de licencia de momento para ese tipo de instalación. Si a houber en algún momento, pois porémoslle un coñecemento. Nada, sobre os rogos que fixo, que eran basicamente rogos, pois tomamos nota dos mesmos. Gracias. Grupo Socialista. Xa tiñamos tamén. Eu xa non sei... Nós non utilizamos perfiles falsos, non? Eu poño, cando se me antoxa algo, moi poucas cousas, pero hoxe mesmo puxen. É o que decía Brais, é unha tomadura de pelo. Entón, decide a Xunta de Galicia que se nos está tomando pelo, me refiero ao tema do pintado, porque a verdade é que nos señalizan, despois quitamos os coches, despois collen e non pintan, non sei, é un escándalo. Como puxen eu hoxe, menos mal que os tendes a favor. Se os tendes en contra como nós, a veces é mellor telos en contra, porque ao mellor fanche máis caso se tes o que hai que ter é dicirlle 4 cousas. Dende logo a min como alcalde me iban a escoitar, porque ahora non será culpa da chuvia, como decíades antes, ahora será culpa, non sei, que non lle agarra a pintura, porque entón é que é un chiste, de verdad, un ano, unha estrada sin pintar, e se este o esplendor, bueno, pido que se faga canto antes se pode ser. Despois, outra das cousas que tamén a puxen a modo de xa non sei, é que de verdade, a mí mo decía moita xente, e non é unha cuestión menor en canto que nos pasa neste pobo, pero di moito de a veces das cousas que se enfocan. Non sei, ao mellor estou equivocado, e hai un problema enorme, pero xo puxen eu, é que o reloj do Concello leva nas 12:30, casi 12, non sei, chegando a 1:30, ou xa non recordo ahora, leva 8 ou 9 meses. E xa non é ese o problema. O problema é que nunca na vida, é que dentro de pouco as cedras xa non deixan nin ver o reloj, xa o comen. Entón, claro, outros
que participamos cando o reloj había que traer e buscar a relojeros de sabe Dios donde para que se arreglaran. Había un problema neste pobo cada vez que se paraba o reloj que pouco menos que nos iban a matar. E iso dice moi pouco do goberno, e tamén o digo, dice moi pouco dos ciudadanos, nun sentido. É un pouco lamentable que é moi indicativo, de que o pobo se está deixando ir de tal maneira que lle dá igual todo o que pase. E a min eso me dá pena, porque entrar polo Concello e non somos capaces de ver que eso está sin arranxar. Eu digo, a non ser que sexa un problema moi grande, que mo expliquen se é así, e aínda así se pode arranxar, porque o dos péndulos e demais era moito máis complicado, pero ahora é digital. Non creo que sea tanto problema. Digo eu, rogamos que se arranxe ou, senón, que se nos conteste porque non se arranxou, que ao millor, dende logo, teñen vostedes unha explicación que eu teño que aceptar. O das Edras non ten explicación, máxime, cando anduveron limpando Edras para limpar o castelo e outras cousas, e puderon traer o camión para limpar. Eso é que, de verdade, é unha imaxe lamentable. Nunca se deu, dende logo. Igual que eu, de verdade, que vou moi ali, moito por ali, porque a ninguén se lle escapa que vou a facer deporte. Hoxe a mañá volvino a ver, ás 7:30 da mañá. Esperamos que empezara a primavera. Vostedes ahora dicen que hai moitas ervas. Home, benvidos ao club. Pero cando estábamos nós aí, madre mía, iban a facer vostedes que as Edras non saliran. Que as limpezas iban a ser extraordinarias. Por certo, o Concello, iso sí, é o que se dedica a anunciar, parecemos unha empresa de desbroce, eso tamén yo digo, outras cousas non anuncian, pero a cada sitio que van anuncian que desbroce, bueno, está ben, outros non presumíamos tanto, pero Dios mío, parece que fan tal, pero vayan ustedes tamén, porque nós podíamos facer o contrario, non o facemos, eu podía ir cada mañá, xa dixen, esperei a que pasara a primavera, dixen na Feira do Viño, bueno, a ver se temos a decencia de telo limpio, porque a verdade é que é un escándalo. Pasou a Feira do Viño, nada, dixen, teñen os traballadores, non teñen traballadores, como decían que non tiñan, o paseo do río. Xa non digo o río, o paseo enteiro, que está escandaloso, pero que é normal, porque, bueno, crece moito e tal. Ora, o paseo do río hai que telo limpio. Xa non digo en xuño, como estamos, é que a nós se nos pedía xa en febreiro, pouco menos. Entonces, vayan a ver como está, porque é un escándalo, É un escándalo. Os pescadores outro día me decían se tiñan que esconder eles dos peixes ou era ao revés. Entonces, home, eu digo o que me dicen a min tamén, é que eu vexo, Pero, bueno, xa non decimos nada máis, pedimos que se limpie. Despois, isto sí que é, dende logo, isto tamén é bastante serio. Porque, ademais deso, sí que nos preocupamos, non hai informes. As señalizacións de tráfico que hai últimamente no Concello son sin informes da policía, sin necesidade en moitos casos, e incluso chegamos ao escándalo de que a propia Xunta de Galicia, e se non, enseñolle eu en algún sitio, se non o viron, chega a algunha farola deste Concello, as farolas do propio Concello, e coloca señais. Non sei se o viron, collen vostedes, van por aí por a Rúa Redondela, virán señales de 30, que, por certo, están nun lado, noutro sin señalizar, que hai que estar nos dous, e que teñen que ter unha señalización no suelo, chegamos, poñemos ali unha señal, e xa se acabou. De verdade, por eso decía antes, e non o decía de broma, que o deste Concello é asombroso. Porque eu, cando vin esa señal, me quedei alucinado, e dixen, bueno, pero quen poría isto aquí? Porque sí, zona urbana, 30, pero hai que señalizalo, hai que pedir informes a AXI, hai que facer unha serie de cousas que sei que non se fan, porque se se fixeran, o que pon eso, vamos, é para leválo a cárcel, que non se poden facer así as señalizacións, e se non pregúntenlle á policía, polo tanto, home, polo menos se informen e que se fan as cousas. Xa non entramos na cuestión patrimonial e demais, que xa teño dito, porque as señais todas que están por a Virxen do Portal e demais,
madre de Dios, e os demais tiñamos que ter cuidado a que foran transparentes co metratilato e non sei que non sei canto, ahora se pon unha señal calquera, se espatela ao lado dunha fachada e xa está. E iso é imaxen de pobo. Eu creo que hai que cuidalo. Por lo tanto, pedimos que haxa tamén que haxa un control desa situación, porque péguense un repaso, porque lle digo en serio, seguramente, e non o digo con ironía, o digo en serio, seguramente como esas hai máis. Entón, miren, porque a maiores de as que poñen vostedes mal, agora últimamente, pois, hai algunhas administracións que se pasan todo polo forro. Home, Ribadavia, con todos os respectos, ten unha zona monumental que hai que preservar. Por iso que se peguen un repaso que van quedar, seguro que máis sorprendidos que a nós. E despois, este é un tema que antes decía e que a nós nos parece tamén moi preocupante do Concello. Antes se queixaban vostedes de que se queixaron aquí, amargamente, de que non podían contratar personal, non lo dixeron aos grupos, que o problema era que non tiñan personal, que había moito personal de baixa. Por certo, acaba de vostede dicir unha cousa que agora lle vou a matizar ao señor alcalde, con respecto do personal, que non tiñan personal e que non había bolsas de emprego, e que ainda encima non sei que, e que a culpa era que despois os interventores, bueno, eso só discutimos, que non deixaban contratar. Bueno, dixeron todo iso e resulta, señor alcalde, isto é unha pregunta, se vostede o sabe, resulta que, por exemplo, no pabillón de deportes se contrata a través da empresa privada a personal cando temos unha bolsa de emprego para iso. Entonces, a pregunta é, se contrata, e por certo, cun coste elevadísimo, porque tamén preguntamos cal era o coste desa empresa, porque esa empresa non é que nos dé o servicio e non nos cobre nada, non, nos cobra o servicio a maiores, e se non me corrixe se me equivoco. Entonces, se hai bolsas de emprego con ciudadanos e ciudadanas que viñeron aquí a notarse, que a maioría son do pobo, ou non o son, en todo caso, pero que están nunhas listas do Concello, habrá que contratalas por esas listas. Ou a pregunta é, non nos interesa contratar a determinadas persoas e por iso facemos nun sitio e noutro non, porque hai sitios que sí que se contrata e hai outros que non. E iso é unha realidade que vexo eu, porque a outro sitio non irei, pero ao pabellón sí. Entonces, eu non teño nada en contra de ninguén, pero digo, isto non é serio, ten que ser de outra forma. E se non, seguramente hai informes en contra. En todo caso, me contesta, porque, xa lle digo, non estuvemos esperando para iso en vano. E despois, o tema fundamental que dixen e que me parece importante. O Concello, esta é unha pregunta, vai a seguir co servicio prestado de recollida de lixo da Deputación ou non? Esa é unha cuestión que nós queremos saber, porque iso é ben fácil de respostar, supoño, por parte do Concello, e iso sí que nos afecta a todos. E con respecto a unha cuestión, cando decía vostede do tema das contratacións, dixo antes, é que vamos a esperar que saber, lle contestou, non sei se foi a Brais ou non sei que foi, a evolución dos traballadores nun servizo en concreto. Iso non é verdade. Hoxe en día, señor alcalde, as baixas non traen un tempo determinado. Por lo tanto, aquí os traballadores se contratan cando hai baixas, e se non, non se contratan. Pero esa é a realidade. Outra cousa é que veña o traballador e che diga, pois mira, van a ser 2 días porque teño unha gripe. Pero non se trata deso, se trata de outra cousa. E máis reiteradamente, cando o señor concelleiro de servicios se queixa aquí de que non ten personal. Ademais, dice que non ten personal el. Entonces, eu creo que eso non é así. A xente hai que contratala se hai esas listas de emprego. E logo, se se incorpora a persoa, pois evidentemente, pois mala sorte po que se incorporou. Pois é unha realidade social, non é nada novo. E tiña... Non. Eso non, eso é igual.
Con respecto a unha cousa, que esa tamén a vexo, moito se criticou aquí o tema algunha vez que se retiraron as sardineiras da Alameda e que foron para a parte de atrás, na Feira do Viño. Hoxe están ali no pabellón. Digo, a ver se, ou estaban, a mellor hoxe non estaban, pero estes días ainda estaban. Digo, porque ali sí que están bastante máis abandonadas que estaban aí arriba. E mira que non foi un cabalo de batalla do Partido Popular aquí, que pouco menos que habíamos feito non sei. Están ali e espero que suban para o seu lugar ou, en todo caso, que as teñan máis resguardadas. E despois, outro rogo, e con isto finalizo. Antes decía vostede que hai un problema de 10 personas co tema da galiña azul. Moi ben, é un problema, pero as cousas se lle veñen encima a cada un en función tamén do que fai ou non fai por o seu concello. Explícome, isto é un rogo. É unha pregunta. Onde están os 500.000 euros que estaban para facer a nova gardería? Porque estuveron unha legislatura, desapareceron, porque claro, houve un cambio de goberno e non lle interesaba. A seguinte, non sei o que pasou. E agora nesta, tampouco estaban. Entonces, agora temos un problema. Claro que temos un problema, pero temos un problema porque aquí pasou de sempre. Porque non somos o suficientemente valientes para facer unha cousa. Se hai outro goberno e hai unha cuestión de pobo, porque a política é unha cousa, pero isto é unha cuestión de pobo, pois facer unha inversión como esa. Porque ao final ganaron vostedes sin ningún problema. Pero ahora teríamos unha guardería, estaría feita e vostedes hubieran tido igual ao mellor a maioría que teñen, fíxese, e non teríamos o problema que temos ahora como pobo. Polo tanto, rogarlle que polo menos que o doten nestes orzamentos que veñen, porque xa no que pasou xa non pode ser. Moi ben, moitas grazas, tomamos nota dos rogos e preguntas, contesto en primeiro lugar no que preguntaba respecto ao pabellón de deportes. Efectivamente, hai, supoño que vostedes o saben, se sacou a licitación o servizo, a xestión dos servizos deportivos, como se fai todos os anos. O que pasa é que se introduciron modificacións tanto no prego como no importe dese contrato. O importe dotouse cunha maior cantidade económica e no prego incluíuse a posibilidade de que a empresa dotase de persoal o servizo se fose necesario. Entón, está perfectamente recollido no prego a contratación de persoal auxiliar por parte da empresa que está prestando servizos. E está, xa digo, non só recollido no prego de cláusulas administrativas polo cual se licitou o contrato, sino que ademais tamén, como vostedes teñen que saber, porque están nos órganos como no Consello Municipal de Deportes, se ampliou a dotación tamén dese contrato para, precisamente, facer fronte a esa ampliación de funcións. E se diu conta desto, ademais, desta cuestión en concreto e desta novidade en concreto do pliego de cláusulas administrativas e do contrato de servizos deportivos, se diu conta no Consello Municipal de Deportes. Un momento, perdón, pero eu non estou preguntando eso, eu non o poño en dúbida. O que digo é, hai facturas nese sentido, de que despois nos costan máis, a maiores, ou polo menos así se informan, e se non o pediremos por escrito. Eso foi con carácter previo a esta licitación. Pero ainda así, digo, no momento no que tampouco había listas. Tenemos que tirar. No momento no que tampouco había listas. O que se fixo está, o sea, non ten ningún tipo de informe en contra ni nada polo estilo, polo tanto eu non creo que haya que dar máis explicacións. E xa digo, no caso concreto que falaban de hoxendía está recollido xa no pliego do contrato da empresa de servizos deportivos. Por último, o tema do lixo, sí, que preguntaron antes, eu non lle contestei antes, non por nada, simplemente porque entendía que non era o punto da orde do día e que non tiñamos que falar desa cuestión, porque había outro tema que había que tratar, que estaba en riba da mesa, que eran neste caso 2 modificacións de crédito e que non procedía a falar desta cuestión. Como vostede sabe, ou supoño que sabe, houve unha modificación legislativa pola cual, o servizo de recollida de lixo da Deputación, digamos que había diferentes modalidades de adhesión ao convenio porque a lei o permitía. Había concellos que estaban adheridos coa ordenanza fiscal da propia Deputación, pero había outros concellos, como é o caso de Ribadavia, que estaban adheridos á prestación do servizo, pero despois tiñan unha ordenanza fiscal propia. Ben,
prodúcese unha modificación legislativa que ahora impide que exista esa duplicidade, é dicir, todos os concellos que estén na prestación delegada do Servizo de Recollida de Lixo teñen que ter unha ordenanza única e máis, xa non só teñen que ter unha ordenanza única, senón que a recadación desa tasa a fai directamente a entidade prestadora do servizo, neste caso a Deputación. Polo tanto, todos os concellos, son 54 a día de hoxe, que están dentro da recollida de lixo da Deputación, no próximo ano teñen que estar adheridos á ordenanza fiscal da propia Deputación e será a propia Deputación a que recade a taxa. Isto ten diferentes consecuencias e, como todo, ten pros e contras. Entre as contras está, evidentemente, que o Pleno do Concello de Ribadavia non vai a marcar o prezo da taxa, porque a taxa, como ao ser unha tasa provincial, se vai a marcar o prezo dende a Deputación Provincial, pero despois vai a generar outras cuestións positivas tamén, e que vostede o sabe porque estuveron no goberno e saben que a recollida de lixo é un servizo que anualmente dá un déficit ao Concello por riba dos 100.000 euros e que ese déficit vai a desaparecer no momento no que o Concello de Ribadavia non ten que recadar a tasa, que recadaba unha tasa deficitaria e despois saldar unha liquidación coa Deputación, automáticamente desaparece ese desequilibrio financeiro. Dígolle máis, ten outra cuestión positiva para o Concello, que é o que ten que ver coa liquidez. Como vostede sabe, cando a Deputación outorga subvencións ao Concello de Ribadavia, en moitos casos, debido a esa débeda producida precisamente polo Servizo de Recollida de Lixo, en lugar de recibir os cartos, o Concello de Ribadavia o que recibía era unha compensación de débeda. E iso generaba tensións de liquidez e de tesorería. Ahora que o servizo pase a ser a tasa recadada directamente pola Diputación, o Concello de Ribadavia non ten que liquidar o coste do servicio coa Deputación e, polo tanto, os cartos de subvencións que veñan da Deputación chegan directamente á caixa do Concello de Ribadavia, co cual facilita ou mellora a liquidez en determinados períodos do ano que hai tensións de liquidez na tesorería do Concello. Entón, despois, a súa pregunta era se o Concello de Ribadavia vai a seguir co servizo de recollida de lixo na Deputación, e a resposta é si, vai a seguir co servizo de recollida de lixo na Deputación. Vale, vista a resposta, digolle unha cousa. Vostede o que acaba de dicir é, despois de dicirme todo o que eu sei, e máis, todo o que eu pelexei para que non fose así, nesa Diputación, porque había outras fórmulas que o Partido Popular tiña que aplicar, que era que todos aqueles que non tuveran outra ordenanza na cal, porque vostede fala de cousas legislativas, vostede é moi listo, eu non lle digo que non, sempre lle reconocín. Fala de cousas legislativas como se fora unha cuestión legal do goberno. Non, isto é unha ordenanza que se vai a facer dentro da Diputación. E é un acordo da Diputación de Ourense, onde vostede é vicepresidente. Había outras fórmulas. Eu as plantexei moitas veces, e vostede tamén creo que estaba ali. Eu que dixe moitas veces foi o seguinte: evidentemente tiña que haber unha compensación, porque o que vostede acaba de dicir, primeira mentira, a liquidez era a mesma, porque quen recaudaba os cartos do lixo éramos nós. Outra cousa é que tuviéramos problemas de pagos á Diputación e tuviéramos máis tarde, pero máis vale de verlle á Diputación que meterlle un clavo aos veciños. Dito isto, as fórmulas, e eu llas plantexei a vostede cando vostede estaba aquí de oposición, acordo aqueles debates perfectamente, o plantexamos ali. O que é lóxico é que, o digo porque nós desto vamos a facer, non a demagoxia, pero si vamos a explicar. Se se houbera feito o que houbéramos dito, que era o lóxico, que nadie di que non haxa que subir ao mellor os servicios con unha tasa, pois co IPC, pois houbera aplicado ano a ano. Vostedes sempre fixeron demagoxia con eso, e decían que íbamos a subir as tasas do lixo, decían na calle. E se se houbera subido 1 euro, 2 euros, ou o que correspondese cada ano a inflación de vida, houbese cambiado. E despois hai outra cousa que vostede non dice, é que é a verdade. Ribadavia ten ese déficit, pero ten o déficit porque hai moitos impagos. A veces os impagos o que hai que facer é perseguilos. Eu lle podo dicir que se incrementaron, e tamén lle podo demostrar. Entonces, non hai 100.000 euros, non é tanto, pero os impagos hai que facelos, porque nós cando chegamos aquí había 1.000 personas que non pagaban o lixo, tamén yo digo, pero eso non implica que non haxa que tomar medidas. Ahora ben, o gran problema é que nós
tiñamos unha taxa de 57 euros que leva 20 anos, é verdade que algúns non pudemos actualizar porque vostedes, entre outras cousas, non apoyaron, e, polo tanto, eso hubiera sido o mellor a solución. O problema é chegar agora, meterlle 20 euros a uns, porque vostede dice, vai ter ventaxas. Sí, pero mire a tabla que vostede conoce, a ver como lle explica a algúns que lle vai meter. Hai locales comerciales que pagan a pagar 900 euros, 900 euros, e vostede o sabe tamén. Entonces, non me envolva. Me contestou o que quixo. Vostede vai subir isto aos veciños. Perfecto, pero hai que decilo, e non decir que é unha cuestión que non sei que. Porque, e acabo, se non houbera acontecido unha cousa que é que a maioría dos concellos do Partido Popular, e vostede sabe por que lle digo, non cobraban lixo, algúns por aquí cerca, pois agora non teríamos este problema, porque o problema é conxunto, non é só dun concello. O de Ribadavia, claro, por eso, entón non faga trampas. O Concello de Ribadavia tiña unha taxa de 57,12, creo recordar, se non estou confundido, por vivienda, e vai a pasar a cobrar 67 euros. Entonces, que pasaba? Pois que había xente que cobraba 12 euros ou non cobraba nada. Entón, ese desequilibrio, claro que a Diputación tuvo que decir, oiga, poñémonos todos isto porque senón hai outros que se pasan todo por el forro. Eses eran do Partido Popular, non dos que facíamos as cousas ben. Entonces, o problema era para os veciños, vai ser ese. Moitas gracias por contestarme, nada máis. En todo caso, moitas grazas. O que lle digo é que Ribadavia pagarase exactamente a mesma taxa do lixo que nos outros 54 concellos da provincia que teñen ese servizo, porque tamén ás veces parece que se quere falar de que eso é unha decisión municipal e esa taxa é unha taxa, como ben dixo vostede, provincial. E ademais, xa digo, obedece a un cambio legislativo que antes se permitía esa duplicidade de servizo delegado e ordenanza fiscal propia e agora non se permite servizo delegado e ordenanza fiscal propia, sino que quen teña o servizo delegado, a ordenanza fiscal ten que ser a da entidade prestadora do servizo e que ten que ter, ademais, como dicía antes, as funcións de recadación. Por lo tanto, esa é a cuestión. Así que, nada máis, eu creo que xa quedou todo perfectamente claro. Unha última cousa. O fará, vostede o dixo ben, o Concello que este adherido, que non se queira salir, evidentemente. Lóxicamente, por eso é o que lle preguntaba. Por entón, eso a realidade, lle demos as voltas que lle demos, é que lle vamos subir o recibo. Por eso digo que será igual que os outros 54, igual que será a mesma ordenanza fiscal que os outros 54 concellos da provincia, onde gobernan tamén os seus compañeiros. Moitas gracias. Moi ben, pois moitas gracias. Sen máis, levantas a sesión. Gracias. Perdón, disculpa, Luís, non sabía. Pensei que non sabía que tiñas. Ben, primeira pregunta. Este Grupo Municipal Socialista había denunciado certas irregularidades nunha obra na Foz, que era a antigua sede dos Testigos de Jehová. Hubo un informe por parte dos servizos técnicos, ten algunha constancia se os requerimentos dos servizos técnicos se levaron a cabo e se finalmente se sabe se vai darse un uso privado ou empresarial, se falaba de un suposto albergue pos peregrinos do Camiño Miñoto. Segunda pregunta. Ten vostede conocimento de existencia do Plan Primer Emprego do SEP, do antigo ENEM, onde se pode contratar graduados universitarios sin experiencia. Falo aquí, por exemplo, para reforzar, por exemplo, o tema de urbanismo, da que a arquitecta principal está de momento de baixa de longa duración, ou outros servicios que usted cree oportuno que hai que dotar. 3. No mes de febreiro facíamos unha pregunta se nos antigos baixos do antigo supermercado Día tiñan vostede constancia que se iba a montar o Carrefour Express, usted manifestaba o seu descoñecemento. Estes días se abriu o Carrefour Express, consta algunha licencia, algunha obra, e ademais nós non sabíamos daquela época que iba a ser o Carrefour Express porque falábamos coas antiguas empregadas do Día e estaban formándose no Carrefour Express. Pois me extrañaba que o Grupo Municipal tiña ese descoñecemento, quen se iba a instalar aí nos antigos baixos. 4. Ten un contacto co Sergas, o Consello de Sanidade, para facer o homenaxe do 50 aniversario do Centro de Saúde. Rogamos tamén que se inclúe os contactos coa Seguridade Social, xa que o edificio anexo é tamén da Seguridade Social. 5. Como vai o tema do homenaxe dos exxogadores do Celta de Ribadavia. 6. Un rogo, dado que o mes de xulio a cronoloxía dos plenos e comisións, o último xoves de mes vai ser o 25 de xulio,
festivo, estamos en pleno semana da MIT, entonces, xa, digamos, xa no mes de xunio, a efectos de organizar vacacións, conciliacións, pois o pleno do mes de xulio. Gracias. Moi ben, tomamos nota dos rogos. Bueno, o pleno do mes de xullo falaremoslo no pleno do mes que ven e miraremos cal é a data, chegaremos a un acordo seguramente. Respecto ao homenaxe dos xogadores do Celta, eu creo que xa llo dixen na outro día, entonces non sei a que ven a pregunta ahora, pero bueno. Non, porque me chamaron os de veteranos que non sabían nada. Díxoselle que non vai a ser no mes de xuño, que será despois das vacacións. Sí. Moi ben, gracias. Pois eso xa llo comentara outro día. No tema dos Sergas, sí que tuvemos contactos e estamos con eso e a verdade é que creo que se pode facer algo interesante. Respecto ao Carrefour Express, licencia e demais, ten toda a información nos servizos municipais, non ten máis que pedir, está a súa disposición. Sobre o coñecemento do programa do SEPE, do que falaba, creo que vostede o coñece, eu non o coñezo moito en profundidade, pero me parece que as administracións locales non poden pedir ese tipo de personal. En todo caso, os concellos sí está previsto. Non sei, eu creo que non. Os concellos están previstos. Creo que non, pero bueno, en todo caso, revisaremos. Como esa orde teño eu, os enseño da UNEF, que están concellos, administracións. E sobre a legalidade da obra da Foz e o resto de información, pregunte nos servizos técnicos municipais que lle explicarán con... Pero se sabe que uso vai ter, privado, empresarial? Agora mesmo non teño esa información, pregunte nos servizos municipais. Moi ben. Sen máis, agora sí levantamos a sesión. Gracias. Uña.